pedra, cimento e bambu. Existem de tantas maneiras, rompendo fronteiras entre mim e tu. De Moçambique a Angola, de São Tomé a Guiné, palavras parecem uma dança, a língua na ponta do pé. Passei por Açores e Madeira, de Goa, Macau e Timor. São muitos no mundo lá fora que cruzam as pontes nas asas do amor. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar. Vamos lá começar. Do Brasil a Cabo Verde, a Galiza a Portugal. Que a ponte, a ponte, a ponte é para atravessar, é para atravessar. A ponte, a ponte é para atravessar. Vamos lá caminhar. Que a ponte, a ponte é para atravessar. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar. Vamos já passar. A ponte, a ponte é para atravessar. As ondas vêm da ribeira, as ondas brilham ao luar. Na praia abraçam a areia, deixando lembranças de um outro lugar. As pontes são de madeira, pedra, cimento e bambu. Existem de tantas maneiras, rompendo fronteiras entre mim e tu. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar. Do Brasil a Cabo Verde, a Galiza a Portugal, de Moçambique a Angola, de São Tomé a Guiné. Palavras parecem uma dança, da língua na ponta do pé. Passei por Açores e Madeira, de Goa, Macau e Timor. São muitos no mundo lá fora, que cruzam as pontes nas asas do amor. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar. Vamos lá começar. Do Brasil a Cabo Verde, da Galiza a Portugal. Nem pau, nem pau, nem pedra, nem é o fim do caminho. Atravessamos as pontes, nunca o fazemos sozinhos. Que as pontes são de madeira, pedra, cimento e bambu. Existem de tantas maneiras, rompendo fronteiras entre mim e tu. De Moçambique a Angola, de São Tomé a Guiné. Palavras parecem uma dança, a língua na ponta do pé. Passei por Açores e Madeira, de Goa, Macau e
ribeira, as ondas brilham o luar. Na praia abraçam a areia, deixando lembranças de um outro lugar. As pontes são de madeira, pedra, cimento e bambu. Existem de tantas maneiras, rompendo fronteiras entre mim e tu. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar do Brasil a Cabo Verde, a Galiza a Portugal, de Moçambique a Angola, de Santo Tomé a Guiné. Palavras parecem uma dança, da língua na ponta do pé. Passei por Açores e Madeira, de Goa, Macau e Timor. São muitos no mundo lá fora, que cruzam as pontes nas asas do amor. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar. Vamos lá começar. Do Brasil a Cabo Verde, da Galiza a Portugal. Nem pau, nem pau, nem pedra, nem é o fim do caminho. Atravessamos as pontes, nunca o fazemos sozinhos. Que as pontes são de madeira, pedra, cimento e bambu. Existem de tantas maneiras, rompendo fronteiras entre mim e tu. E de Moçambique a Angola, de São Tomé a Guiné. Palavras parecem uma dança, da língua na ponta do pé. Passei por Açores e Madeira, de Goa, Macau e Timor. São muitos no mundo lá fora, que cruzam as pontes nas asas do amor. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar. Vamos lá começar. Do Brasil a Cabo Verde, da Galiza a Portugal. Que a ponte, a ponte, a ponte é para atravessar. É para atravessar. A ponte, a ponte é para atravessar. Vamos lá caminhar. Que a ponte, a ponte é para atravessar. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar. Vamos já começar. Que a ponte, a ponte é para atravessar. As ondas vêm da ribeira, as ondas brilham o luar. Na praia abraçam a areia, deixando lembranças de um outro lugar. As pontes são de madeira, pedra, cimento e bambu. Existem de tantas maneiras, rompendo fronteiras entre mim e tu. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar do Brasil a Cabo Verde, a Galiza a Portugal, de Moçambique a Angola, de Santo Tomé a Guiné. Palavras parecem uma dança, da língua na ponta do pé. Passei por Açores e Madeira, de Goa, Macau e Timor. São muitos no mundo lá fora, que cruzam as pontes nas
fazemos sozinhos. Que as fontes são de madeira, pedra, cimento e bambu. Existem de tantas maneiras, rompendo fronteiras entre mim e tu. E de Moçambique a Angola, de São Tomé a Guiné, palavras parecem uma dança, a língua na ponta do pé. Passei por Açores e Madeira, de Goa, Macau e Timor. São muitos no mundo lá fora que cruzam as pontes nas asas do amor. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar. Vamos lá começar. Do Brasil a Cabo Verde, a Galiza a Portugal. Que a ponte, a ponte, a ponte é para atravessar. É para atravessar. A ponte, a ponte é para atravessar. Vamos lá caminhar. Que a ponte, a ponte é para atravessar. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar. Vamos já começar. Que a ponte, a ponte é para atravessar. As ondas vêm da ribeira, as ondas brilham ao luar. Na praia abraçam a areia, deixando lembranças de um outro lugar. As pontes são de madeira, pedra, cimento e bambu. Existem de tantas maneiras, rompendo fronteiras entre mim e tu. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar. Do Brasil a Cabo Verde, a Galiza a Portugal, de Moçambique a Angola, de São Tomé a Guiné. Palavras parecem uma dança, da língua na ponta do pé. Passei por Açores e Madeira, de Goa, Macau e Timor. São muitos no mundo lá fora, que cruzam as pontes nas asas do amor. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar. Vamos lá começar. Do Brasil a Cabo Verde, da Galiza a Portugal. Nem pau, nem pau, nem pedra, nem é o fim do caminho. Atravessamos as pontes, nunca o fazemos sozinhos. Que as fontes são de madeira, pedra, cimento e bambu. Existem de tantas maneiras, rompendo fronteiras entre mim e tu. E de Moçambique a Angola, de São Tomé a Guiné. Palavras parecem uma
ondas vêm da ribeira, as ondas brilham o luar. Na praia abraçam a areia, deixando lembranças de um outro lugar. As pontes são de madeira, pedra, cimento e bambu. Existem de tantas maneiras, rompendo fronteiras entre mim e tu. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar do Brasil a Cabo Verde, da Galiza a Portugal, de Moçambique a Angola, de Santo Tomé a Guiné. Palavras parecem uma dança, da língua na ponta do pé. Passei por Açores e Madeira, de Goa, Macau e Timor. São muitos no mundo lá fora, que cruzam as pontes nas asas do amor. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar. Vamos lá começar. Do Brasil a Cabo Verde, da Galiza a Portugal. Nem pau, nem pedra, nem é o fim do caminho. Atravessamos as pontes, nunca o fazemos sozinhos. Que as pontes são de madeira, pedra, cimento e bambu. Existem de tantas maneiras, rompendo fronteiras entre mim e tu. E de Moçambique a Angola, de São Tomé a Guiné. Palavras parecem uma dança, a língua na ponta do pé. Passei por Açores e Madeira, de Goa, Macau e Timor. São muitos no mundo lá fora, que cruzam as pontes nas asas do amor. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar. Vamos lá começar. Do Brasil a Cabo Verde, a Galiza a Portugal. Que a ponte, a ponte Derrubamos fronteras para poder unir un patrimonio, lingua e sentir. Temos pontes para ir. Un patrimonio, lingua e sentir. O mellor está por vir. Ponte, ponte nas ondas. 30 anos de celebración, ponte nas ondas, fai maratón. É unha proposta tan bonita e colosal, construindo pontes Galiza, Portugal. Bo día, rapazada. Hoxe vimos dende o Colexio de Ardán, en Marín, para dar a coñecer algunhas das nosas tradicións máis importantes, como son as vivas e os cantos de reis de Ardán. Graciñas a Ponte nas Ondas por darnos novamente esta oportunidade de participar neste evento tan importante para a nosa cultura galega e poder facer radio en directo con outros centros do Concello de Pontevedra. A nosa radio chamase Radio Arroaz, máis alá das ondas.
Imos poñernos as botas pola nosa contorna. É o proxecto de investigación que desenvolvemos este curso, o que nos permitiu mergullarnos nas nosas raíces e descubrir algunhas das nosas tradicións e festividades que xa nos estaban a festexar. Por iso, as dúas entrevistas que imos facer a continuación van dirixidas a dúas persoas que queren moitísimo o lugar onde naceron, Ardán, e que viviron e viven moi de cerca as festas desta parroquia. Ademais, teñen ambos dous un vínculo en común, que é a nosa querida escola de Ardán. Primeiramente, imos entrevistar a Ramón Pastoriza, que foi alumno e mestre do noso colexio, e que participou na súa xuventude da Festa dos Mozos e dos Cantos de Reis de Ardán. E a continuación a María González, que tamén foi alumna da nosa escola e actualmente forma parte da Comisión de Festas de Ardán, os cales andan na recuperación da Festa dos Mozos, onde se gritan as vivas. Grazas por estar aquí, Ramón. Hola, bos días. Moitas gracias a vos por invitarme a este espacio de radio. Grazas por estar aquí, María. Hola, bos días. Moitas grazas a vos. Que tal, Ramón? Como estás? Estou moi ben, encantado de poder participar aquí recuperando e falando dos costumes da parroquia de Ardán, que é unha parroquia na que eu nacín e a que tanto quero por apoiar aquí este proxecto da escola pública. Que tal, María? Moi ben, con moitas ganas de a entrevista. Ramón, de onde ven a tradición de cantar nas casas na noite de Reis? Bueno, a tradición dos cantos de reis é unha tradición que non só é da parroquia de Ardán, por suposto. Antiguamente, en toda Galicia, na maioría das parroquias, celebrábanse cantos de reis. Era o ciclo do Nadal. Antes tamén se cantaban o Nadal ou as Navidás, e cantábanse os Manueles ou Aninovos, non sabemos exactamente cando empezou a tradición, pero bueno, sai moitos anos que empezou. Eu recordo que meus pais e meus avós xa cantaban os reis. Como é a estructura dos cantos de Reis de Ardán? Bueno, a estructura dos cantos de reis é a seguinte. É dicir, un bando de reis é un grupo de xente que, hai que dicir, que se xunta na noite de reis, é dicir, a noite do 5 para o 6 de xaneiro, e despois de ter ensaiado, mellor, durante un mes, máis ou menos, a veces ensaiábase durante menos tempo, entón xuntábase ese grupo de homes e mulleres, aínda que maiormente eran homes, acompañados dunha gaita ou dun grupo de gaitas, e iban de casa en casa, non? Normalmente empezábase ás 9 da noite, pero íbase despois toda a noite de casa en casa ata o domingo de Reis, e o último canto era a hora da misa, non? Normalmente chegábase a igrexa, ao adro da igrexa, despois de escoitar a misa, pois ali cantábanse por última vez, por derradeira vez do ano, digamos, o canto de Reis. E a estrutura pois era sempre moi parecida, ou era casi igual. Había unhas entradas, sempre había un saúdo inicial que decía máis ou menos, perdonade que eu non se me dá moi ben cantar, pero vou intentar facer un pouco como sería a entrada, non? Sempre decía: aquí venimos los reyes dispuestos para cantar. Si ustedes nos dan licencia, los vamos a principiar. Ay, alelo, ay, alelo, ay, alelo, ay, alalo. Todo isto facíase, pois, baixo, bueno, co ronco son da gaita de fondo, non? Despois desta entrada, que isto sempre era así, había tamén, botábanse algunhas coplas aludindo a que a casa era grande, ou pois tamén se podían botar algunhas coplas á señora da casa. Por exemplo, dicíase:
viva o señor José, e máis quen lle a cama fai, e máis a súa señora que é filla de boa nai, por exemplo. Ou outra que recordo, ou que teño anotada é, por exemplo, bendita sea esta casa y el cantero que la hizo, por dentro tiene la luna, por fuera el paraíso. Ou outra que podía ser, dainos algo, dainos ain que sea pouco, dainos un pernil enteiro e máis un anaco doutro. Bueno, porque tamén, aparte de cantar, o bando de reis, pois tamén pedía un aguinaldo, non? A xente, pois, antiguamente daba o que podía, o que tiña na casa, e últimamente tamén daba en forma de cartos. Estos serían as entradas, despois viñan o que se chamaba as pernadas. As pernadas sempre era igual e cantábase en castelán. Eran 10 coplas, nos Reis de Ardán eran 10 coplas, cantadas por dúos. Cada dúo cantaba dúas pernadas, non? A primeira pernada empezaba falando, desexando as felices festas de Reis, decía máis ou menos o tono, e o tono é sempre, a música sempre en todas as pernadas é o mismo. Empezabas así: felices fiestas de Reyes, después de las de Nadal, tengan las vuestras mercedes por una eternidad. Era sempre así, é dicir, este tono, que, bueno, pode ser para uns un pouco monótono, pero, é dicir, a xente o que valoraba, cando entraba o bando de Reis na casa, é sobre todo esa emoción de que cada ano se repetira, volver a entrar ese bando de Reis na casa, e sentir esa emoción que se repetía ano tras ano, non? Independentemente da calidad dos músicos, porque xa entenderedes, porque antes íbase de casa en casa durante toda a noite, e as voces, que ao principio da noite ao mellor podían estar máis ou menos, a mediados da noite xa iban regular, e ao final, pois, algún incluso tiña que abandonar porque xa pasáballe como a min, que casi xa me quedo sin voz, non? Pero era así, era a tradición. Bueno, isto eran, o sea, temos entradas, as pernadas, despois había unha despedida, unha copla de despedida, donde a xente decía: perdonen, señores, ustedes dispensen por lo pouco e mal cantado, somos casados e solteiros, vimos mal examinados. Viña a decirse así. E, bueno, e despois a última parte, que era, neste caso era algo cambiante, era o coro. Cada ano inventabas un coro e facías unha letra con temas alusivos á actualidade local, o que pasaba na parroquia ou que pasara durante ese ano, e incluso a veces algunha crítica política incluso se metía polo medio, buscábase unha canción, un tono coñecido, e creábase ese coro que era o único que variaba con respecto a outros anos. E, basicamente, esa era a estrutura dos Reis de Ardán. Canto tempo ensaiábades antes de facer os cantos de Reis? Pois, eso dependía moito duns avianos onde o bando de Reis se formaba con bastante antelación, con bastante tempo, entón podíamos estar ensaiando un mes, ao mellor, moito máis dun mes, non? A principios de decembro empezabas a ensaiar, podíamos estar 2 días á semana, xuntábamos, non sei, hacia a noite, cando a xente podía, porque era despois do traballo, claro, e sempre había un grupo de homes que xa tiñan a tonalidade collida de anos anteriores, entón resultáballe fácil ensaiar os Reis, pero todos os anos tamén se incorporaba xente nova, entón era importante
coller a tonalidade, coller ben o tono dos reis para, digamos, aquel día facelo máis ou menos ben. A que idade comenzaches a facer este percorrido polas casas? Bueno, eu tive unha oportunidade aínda, porque xa teño uns anos, entón, nos anos 90, eu en concreto participei no Bando de Reis no ano 1990 e no 91. Despois, outros anos, puden escoitalos, pero como participante do Bando de Reis tocoume ir estes dous anos. Hai que decir que o Bando de Reis na parroquia estuvo nos anos 50, por exemplo, ata os anos 50 cantábanse os reis. Despois, hubo uns anos que se perdeu, empezou a recuperarse a finais dos 70, penso eu, máis ou menos, aquela xente que cantara os reis nos anos 50, por exemplo, meus pais, que neses anos eran mozos, cantaran os reis, pois, despois, penso que nos finais dos 70 ou 80, decidiron volver a cantar os reis. Eu tuve a oportunidade de participar no bando o ano 90 e no ano 91. Aí, neses anos tamén, preocupámonos de recopilar nunas pequenas revistiñas pois o que era a estructura para que quedara aí escrito para quen quixera consultalo, para as xeracións posteriores, e a xente, pois, porque ata daquela, digamos, non había unha tradición oral, estaban as coplas das pernadas escritas, pero non había ningún documento escrito onde se explicara as partes do Bando de Reis, non? Entón, eses 2 anos fixémolo así. Sempre cantaban as mesmas parellas, as mesmas coplas? Non, había, cada ano, como dixen antes, había unha serie de persoas que repetían ano tras ano, é dicir, que volvían a cantar, porque era xente que lle gustaba e que levaban moi ben a tonalidade dos reis. Pero cada ano incorporábase xente nova, xente moza ou xente non tan moza, entón, pois, sempre variaban, había o que eran as pernadas. A pernada era tanto a copla como o dúo. Xa dixen antes que eran 5 dúos. Un dúo e unha pernada. E cada pernada, cada dúo, cantaba 2 coplas. Empezaba, o grupo dispúñase en círculo, no medio estaba o gaiteiro levando a tonalidade, empezaba unha pernada, empezaba a seguinte, pero non eran sempre as mesmas persoas, variaban, algunhas podían repetir, porque ao mellor lle gustaba mellor a primeira copla ou dábase mellor a segunda, algún repetía, pero despois iba a ter un compañeiro que era a primeira vez que cantaba esa copla. Eu, por exemplo, cando cantei eu, levaba a primeira e a sexta copla. Entonces era así. Como soan as coplas que ti cantabas? Como? Soan as coplas que ti cantabas. Bueno, creo que xa, máis ou menos, antes fixen unha demostración de como soaban, non? Xa hai tempo eu que non ensaio os reis, pero antes cantei xa a primeira copla, e non sei, agora ao mellor podo cantar podo cantar a sexta copla, que era a que cantaba eu neses anos. Xa vos digo que o ritmo sempre era o mismo, é dicir, a musicalidade era a mesma. Era importante saber escoitar, decían nosos máis vellos, hai que escoitar a gaita, non? Ese ronco da gaita, ese tono é o que dá pé a que ti poderas cantar mellor ou peor. A copla sexta decía así: la deuda que
nos debemos. Es el pecado de Adán, que al marchar para sus tierras por otros caminos van. Bueno, perdonade a mí que non está moi ben cantado, pero bueno, creo que é para que vos fagades unha idea de como era. Por que se foron deixando de facer eses cantos de Reis de Ardán? Bueno, esta é unha pregunta interesante. Por que se deixaron de facer tantas cousas? Isto eu creo que é unha evolución do mundo, unha evolución da sociedade. Os costumes van cambiando conforme cambia o noso xeito de vivir, a nosa sociedade. Galicia pasou en poucos anos, durante o século XX, de ser un país eminentemente rural e mariñeiro, donde se compartían en todas as aldeas, compartíanse traballos, compartíanse tamén festas, costumes, tradicións. Coa evolución da sociedade, cando empezou Galicia a ser máis urbanitas, digamos, a xente empezou a emigrar ás cidades, as aldeas, as parroquias foronse despoboando, deixouse en gran parte de cultivar o campo. Entonces, coa evolución da sociedade tamén, os medios de transporte evolucionaron, a xente podese mover moito máis, hai outro tipo de festas, de diversións que antes non había. Hoxe en día celebranse os cumpleanos, se celebranse moitas outras historias que antes non se celebraban, non? É por isto polo que se... E tamén por aquela creencia de que o vello, o antigo, que xa non sirve, non? E aí creo que estamos equivocados. É dicir, hai cousas que evidentemente temos que ir coa sociedade evolucionando, pero hai cousas que están dentro da noso xeito de ser e que debemos tamén, aínda que cambien, debémolas manter, penso eu. O canto de Reis é un exemplo desto, non? Que decir, que hoxe en día o mellor igual xa non ten tanto sentido andar toda a noite de troula de casa en casa, pero sí se pode conservar este canto, ou incluso engadíndolle, facendo unhas coplas novas, ou un coro diferente, non sei, na mesma parroquia de Ardán, pasouse de cantar, de ir de casa en casa, a organizar un orfeón que o cantaba todos os anos nun festival que nos últimos anos foi así, non? Se é outra cousa, non é o mesmo que a ir de casa en casa, pero é tamén unha forma de conservar esa tradición, que eu penso que anímovos os máis novos, que aprendades a cantar os reis, e que dentro duns anos vos decidades como facelo, pero o importante é coñecelo e despois que as xeracións novas, os novos que estades aquí e que sodes o futuro do país, que lle deades como vos queirades outra volta, como decimos, darlle outra volta, pero que non se esqueza isto. Se volveras a ser mozo, gustaríache volver a facer os cantos de reis? Si, bueno, os cantos de reis podense facer sendo mozo, sendo rapaz ou sendo vello. De feito, cando eu cantei os reis, a media de edad era... Bueno, xa non eran mozos a maioría, eu era dos máis mozos. Eu cantei os reis con 20... Xa pasaba de 25 anos. Tiña 28 anos, creo, 27, 28 anos. Por suposto que se agora non me importaría, ou gustaríame tamén volver a cantalos, e eso, e sobre todo animar a xente xoven a que o siga cantando. Ola, María, por que te metiches na comisión de festas? Pois sempre me gustou ir á festa de Ardán, e como a comisión da xente maior, que era a que estaba a organizar as outras festas, deixaron de facela, pois decidín que era unha boa idea pois meterme, esa que me dixeron
porque se reuniron a xuventude e me dixeron se quería, pois animeime. Por que queredes recuperar a festa da xuventude? Pois que sería un pobo sen música. A xente en Ardán quere moito as festas de Ardán, entonces queríamos darlle pois ambiente, música, entonces animámonos a facela. E aparte temos unha parroquia veciña que é Cela, que eles a fan, é unha unión que xa explicarei máis adiante, entonces así pois están completas as festas. María, como conseguides os cartos para facer a festa? Pois os cartos se consiguen de diversas formas. Unha delas é facendo actividades previas, por exemplo, fixemos un agosto con castañas, xogos populares, bar, música. Tamén fixemos unha excursión, vamos facer, que por certo con sold out en tempo récord. Pois tamén fixemos, no Día de Reis, trouxemos os Reis Magos e repartimos chocolate. Outra das formas é preguntando a empresas se queren colaborar, porque temos cartéis. Tamén facemos a festa de Corpus, que é antes e agora a finais de xuño. Entonces, se queren participar nos cartéis, pois se queren participar nos dous, no da xuventude e no de Corpus, dan un diñeiro, se queren participar nun, pois dan outro diñeiro, pero todo axuda. E outra das formas é ir casa por casa, por toda a parroquia, pedindo diñeiro, é sempre a voluntade, pois é unha das formas da que máis se consigue diñeiro. Como comezou a tradición da festa dos mozos ou da xuventude? Pois antigamente os mozos e as mozas tiñan un papel moi importante no pobo porque eran os que facían as celebracións, as festas, e aparte hai como unha irmandade coa parroquia veciña de Cela, pois habría que realizalas para que quedaran como as festas completas. Que significan as vivas na festa dos mozos ou da xuventude? Pois, como xa dixen, había un tipo de rivalidade que era sana entre a parroquia de Cela e as vivas pois eran como un símbolo de unión. Entonces, consistían en, se facía un recorrido con dúas filas. Unha fila era da parroquia de Ardán e outra fila era da parroquia de Cela. Estaban encabezadas polo presidente de cada comisión, despois iba a comisión e despois iban, pois, antigamente os mozos e mozas que estaban solteiros, pero bueno, agora vai pois todo o mundo, basicamente. Despois se facía o percorrido, se chegaba ao adro, e ali no adro o presidente de cada comisión pois gritaba. Tiñan que decir, se estaban, por exemplo, se eran de Ardán e estaban en Cela, tiñan que decir primeiro viva a comisión de festas de Ardán, e logo tiña que decir viva a comisión de festas de Cela. Despois decía viva a unión, logo viva a comisión, logo vivan os grupos e orquestas e logo viva o público que nos acompaña. E despois de cada un destes cánticos, o público decía viva. E despois se repartía pan e viño. Por que compiten os de Ardán cos de Cela? Pois esta rivalidade ven de fai anos, xa que antigamente había unha capela no límite das parroquias de Ardán e Cela e as dúas pois querían ter esa capela. E ao final pois gañou Ardán. Pero bueno, quixeron facer como un pacto de unión, entonces creáronse a festa e as vivas. De onde ven a tradición dos lazos? Os lazos fanos a propia comisión, aínda que antigamente tamén os axudaban a colaborar os veciños. Estos lazos eran símbolo de participación e de unión dos mozos e mozas, aínda que tamén, indaguei, era como de os mozos que estaban solteiros, porque eran os que iban sobre todo a festa, tiñan estes lazos para indicar que estaban solteiros e buscar unha parella. Podes contarnos en primicia se tedes pensado levar algunha orquesta para a festa da xuventude? Claro que van vir orquestas. Este ano, aparte de orquestas, tamén vai vir un grupo e un DJ. E só podo dicir que un deles
ven da outra punta de España. Ramón, sabemos que ti fuches a moitas festas de mozos. Que era o que máis te gustaba naquela época? A min, cal era a festa que máis me gustaba? Sí, Decir? naquela época. Bueno, a festa é que, sobre todo, eu, cando era rapaz, o que recordaba era a ilusión con que vivíamos a chegada das festas. É dicir, estabas todo ano, non todo ano, pero bueno, uns meses antes estabas desexando que chegara o momento da festa, non? Porque era un momento de diversión, un momento de... E ademais era algo importante porque reunía as familias e todas as... Na casa invitabas os familiares que non estaban na parroquia, que estaban un pouco máis lonxe, e todas as casas se enchían de xente. Ti podías, ao mellor, ver a uns primos que había tempo que non vías, ou uns tíos, había unha comida especial, porque eso tamén era importante. Antiguamente, por exemplo, reservábase o polo ou galo da casa para facer o día da festa, guisado, ou ao mellor no cocido, cousa que agora nos parece raro, porque o polo parece que se come todos os días. Daquela, o que criaba na casa, pois eso, as galiñas e os polos, reservaba para ese día, e incluso o mellor viño que había na casa reservábase para ese día, non? Cando era rapaz, pois pasábamoslo moi ben, pois eso, enredando, mentres había música e festa, nos andábamos enredando por ali, ou comprábamos gominolas, andábamos correndo por detrás da iglesia, sobando as nosas cousas. Despois, xa cando éramos xa un pouquiño, xa non tan rapaces, pois tamén xa empezábamos a bailar, a mocear, non? Que nos gustaba, pois, os mozos pedirlle a bailar ás mozas, e viceversa, estas cousas, pero, bueno, eran momentos do ano donde se pasaba moi ben. E, ademais, que antes había festa de Corpus, había festa do Carmen, había festa da xuventude ou festa dos mozos, e despois había a festa patronal. E hubo anos onde tamén se facía a festa de San Miguel. E na Praia do Santo, que é un recanto moi bonito da parroquia, onde está a illa de San Cremenso do Mar, ou Illa do Santo, aí tamén se ten feito algún ano a festa de San Dego, que era un dos santos aos que se lle rendía culto ali na capela da Illa do Santo, da San Cremenso e San Dego. Por eso, había moitas festas e había recursos para facer todas as festas, non? Pero, hoxe en día hai menos festas, pero eu valoro, sobre todo, importante que haxa un grupo de mozos como María e outros, un grupo importante de mozos que hai na parroquia, e que se decidiran a recuperar a festa da xuventude ou festa dos mozos, porque iso é importante para a parroquia, que haxa unha unión entre a xuventude. E cando falo da parroquia tamén falo de calquer colectividade. É dicir, o que é a xuntanza da xuventude, reunirse en torno a unha meta para conseguir algo, neste caso para facer unha festa, igual que noutro momento nos xuntamos para reivindicar calquera cousa, tamén, é dicir, a reunión dun grupo de xente para pelear, para sacar adiante un proxecto en común, pois eso sempre, creo que sempre será moi importante. E ata aquí a nosa entrevista con Ramón Pastoriza e María González. Darlles as grazas por vir ata aquí e que nos explicaran, acercaran as festas tan fermosas de Ardán, como son os cantos de reis e a festa da xuventude.
Nós, como a escola, sentimos que temos un gran compromiso en difundir todas as tradicións de Ardán, dándolles mellor visibilidade e apoiando as diferentes iniciativas que teñan que ver co noso patrimonio. Desfrutade e lembrade que para ser felices escoitade Radio Arroaz, máis alá das ondas, en Ponte nas Ondas. Begoña Caamaño, Galegas 2026, adentrouse no xornalismo desde a súa formación docente, unha faceta pedagóxica que trasloce en toda a súa obra, tanto xornalística como literaria, e que a presenta como un exemplo maravilloso dos valores que inspiran a actividade de Ponte nas Ondas. Falamos con elas de ela, coas que a coñecen, coas que a trataron, coas que compartiron o son nas ondas, coas que pisan as aulas polas que ela pasou. Que sorte vea podermos conversar un pouco da tua irmá e facelo aquí, que onde estudastes ou onde estudou. Pois sí, porque ademais foi un centro non só onde estudamos, sino onde en aquel momento que era tan potente, donde nos formamos realmente, non era só estudiar, sino formarse, revelarse e tal, e sí, é moi emocionante. A mí encántame a idea de estar aquí hoxe falando de Begoña, sí. E seguramente nestes corredores e neses movimentos estudantis foi onde xurdiu tamén a Begoña reivindicativa. Sen dúbida, eu non teño dúbida ninguna. É a idade na que toca revelarse e é o momento e o entorno social e todo xusto o momento de, efectivamente, deixar sair todo eso que ela levaba dentro, esa forza, ¿no? que efectivamente aquí empeza a despuntar e a verse, sí. E iso sigue pasando agora nas aulas deste centro, Irma? Os tempos cambiaron. Como ti dixeches, era o centro educativo, pero tamén era o momento, e era o contexto social, e era a realidade do barrio, e era a realidade da cidade de Vigo, onde o alumnado estaba dentro dese contexto. Agora, o contexto cambiou moito, tamén cambiou o barrio. Entón, temos un perfil de alumnado que eu penso que grazas a que seguimos sendo un barrio máis ou menos obreiro, con familias traballadoras, alumnado que ven de familias traballadoras, é un alumnado con conciencia, con compromiso social, con actitude crítica. Ela formouse para seguir estando no cole, na outra parte, como mestra, pero chegou á radio de forma bastante casual. Neso sí que nos podes contar igual tú máis, María Xosé, da chegada de Begoña á radio. Sabe moito mellor Bea, pero o que teño entendido diso, de lo falado con ela, é que ela tiráballe moito a cousa da radio e do xornalismo, non? E que estudiou unha carreira asumible para a súa familia, tamén era unha tranquilidade ter unha formación que, bueno, a radio era unha cousa moi casual daquela. Entón, ela gustaballe moito a información e, sobre todo, tiña cualidades innatas, absolutamente innatas, para falar. E para a radio é moi importante falar. Tiña unha voz, tiña unha presencia e tiña unha capacidade de concreción e de enfocar o asunto que a caracterizou toda a vida. Na prensa tamén o fixo, pero na radio era espectacular escoitala. Supoño que a primeira vez que escoitou a Maica Aguado na radio diría, eso é pa min. Non sei se o pensou, nese momento me levaba a pensar. E efectivamente era para ela. Ela estaba absolutamente capacitada, non, é dicir, privilexiadamente dotada para a radio. Por iso é inesquecible. As persoas que a coñecimos como xornalista de prensa, que era magnífica tamén, pero que a escoitamos pola radio, sempre estamos engaioladas de Begoña. E cando vemos unha entrevista destas que se ven en internet agora, e volves a escoitar a Begoña e dices, quedo con ela, levo a comigo. Tiñas a Maxi así. E ti quedaches moito con ela nos micros, Uxía, facendo radio con ela, man a man. Sí, xa moi a posteriori na Radio Galega en Compostela,
E eu aprendi moitísimo, claro, tiven o privilexio de formar parte dese programa Andando a Terra, que para min pois, supuxo a abrir as portas do mundo musical de moitísimos países. Algúns coñecía máis, xa os coñecía eu e outros non, pero despois tive a oportunidade de escoitar a súa análise sociopolítica, en fin, magistral. Entón, bueno, foi un privilexio. Tamén coincidí no Diario Cultural. Eu facía comentario crítico semanal durante moitos anos, e en algúns deles estaba Begoña presente tamén. Entón, a información cultural tamén é algo que marcou moito a trayectoria de Begoña e a miña. Estou me rindo, porque a etapa que eu coincidín con Begoña aquí na Radio en Vigo, claro, non facía este tipo de programa, que me podo imaginar con que prazer o faría. Pero si estou lembrando as súas crónicas, as súas noticias, que creo que o mellor Bea se lembra, non? Cando Begoña facía información, polo xeral información municipal, ou información laboral, información do Vigo da reconversión, do Vigo da movida, do Vigo da droga, das nais contra a droga, manifestacións, rúas cortadas, Begoña polo medio, co seu magnetofón. Había un magnetofón pequeniño que xa era un adianto poder levar un magnetofón na man. Ti chegabas, puñaslle o señor de turno magnetofón na tal ou tal, grababas e non podías mandar esa información á radio. Tiñas que sair á rúa, patear o que tiveras que patear para chegar á tua emisora, e se chegabas con tempo ben, e se non te parabas na casa de alguén, petabas na porta que te dixeran usar o teléfono. Porque había que mandar a crónica. Claro. Todo isto, a cuestión tecnolóxica é ben importante. E aí estaba tamén unha Begoña gimnástica. Quero decir, ela era quen de xogar hasta o último minuto por levarse esa información que somente tiña ela e que a compartía coas compañeiras. E se volvemos a Ponte nas Ondas, cantas Begoñas Camaño pode haber nas aulas de Ponte nas Ondas? Pode haber xente que está, nenas e nenos que están estudando e de repente, cando chegue o momento de estudar ou dedicarse a algo, digan, igual era a miña vocación. Sí, pois mira, eu estaba pensando cando comentabades que Begoña Camaño chegou ao eixo da comunicación por azar, non? De forma fortuita, porque ela estudou outra cousa e o que a comunicación, o xornalismo non era unha profesión que no momento estivera na cabeza como unha primeira opción, e menos para unha muller. E sí que me chama a atención o feito de que fora algo tan vocacional, que levase tan dentro e que chegara de forma tan directa e de descubrirse que realmente iso era para ela nun momento no que as facilidades eran nulas para descubrir ese mundo. Eu que tiven a sorte de ser unha alumna de Ponte nas Ondas, xa non das primeiras, xa pillei o proxecto avanzado, cando xa era quizáis un pouquiño máis habitual ter unha radio escolar, ter profesorado que soubese un pouquiño de radio e que se metese iso pouco a pouco no alumnado. Pero cando isto naceu, nos 90 tivo que ser unha revolución, claro. O feito de dar ao alumnado a oportunidade en igualdade a rapaces e a rapazas de que se escoitase a súa voz, non somente no centro educativo, senón incluso máis alá das fronteiras galegas. A comunicación con a lusofonía, que é outro dos piares de Ponte nas Ondas. Eu penso que, aí está claro que hai moitas Begoñas Camaño que descobren a súa vocación gracias a Ponte nas Ondas. Era un mundo que pensaba Begoña, a lusofonía. Ela ten participado en conferencias internacionais, pois o ben co galego integrado directamente en portugués. E Begoña, compañeira. Quen ten ese expediente? Amigos e amigas, hoxe imos presentar a xornada radiovisual interescolar Ponte nas Ondas. Benvindos. Un saúdo para todos e todas os que están aquí no IES Luis Seoane facendo radio en directo para celebrar connosco esta xornada radiovisual interescolar de Ponte nas Ondas. Un saúdo tamén para os que vos atopades nos outros 9 lugares da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, onde tamén se está a desenvolver esta xornada radiovisual coa participación de máis de 80 escolas facendo radio en directo.
Por último, un saúdo moi especial para toda a audiencia que está a seguir esta emisión dende as escolas, dende as súas casas e dende todo o mundo a través da web de Ponte nas Ondas. Lembramos que estaremos a transmitir esta xornada ao longo de toda a mañá na web de www.pontenasondas.org e www.escolasnasondas.com e convidámosvos a quedar connosco e a gozar deste día de radio. E se queredes participar nesta celebración, podedes enviar as vosas mensaxes, parabéns, fotos ou vídeos ao enderezo web @escolasnasondas.com ou a Instagram en @pontenasondas, Facebook, Xe, etc. Hoxe comezamos cunha nova xornada de comunicación entre as escolas de Galicia e Portugal, como xa vimos facendo dende hai 3 décadas. No ano passado, celebramos o nosso 30º aniversário. E xusto cando estaba a rematar o ano do noso 30 aniversario, chegaba desde Nova Delhi unha grande sorpresa. A UNESCO presentaba un piloto da nova plataforma das boas prácticas co patrimonio cultural inmaterial, que será lanzado a finais deste ano en China. E cal foi a nosa sorpresa? Que o exemplo elexido foi a experiencia de Ponte nas Ondas. E é isso que queremos celebrar hoje com o mundo, com as escolas, com as famílias e com a cidade em geral, e somos exemplo para o mundo. E por iso, cando no mes de decembro a UNESCO presente a nova plataforma en Xiamen, China, Ponte nas Ondas, formará parte das mellores experiencias e das boas prácticas co patrimonio cultural inmaterial. Ponte nas Ondas é unha referencia para todo o mundo e o que hoxe estamos a facer aquí é un exemplo desas boas prácticas coa educación, o patrimonio, a comunicación e as tecnoloxías. E para comezarmos xa coa programación desta xornada radiovisual interescolar, facemos un adianto do que imos facer hoxe desde aquí. Acompáñanos os CEIPs de Ardán e de Sequelo, o CEP Marcos da Portela e os CIES Valle Inclán, Sánchez Cantón, Frei Martín Sarmiento e a Xunqueira 1, para facer radio en directo e actuacións variadas. E tamén faremos unha homenaxe a Begoña Caamaño, a escritora e xornalista radiofónica a que lle adica este ano o Día das Letras Galegas. Begoña Caamaño é un referente para a radio e tamén para Ponte nas Ondas. Ela tamén está presente nas nosas ondas. E agora, para começar, pedimos que grite conosco. Viva Ponte! Viva Ponte! Viva Ponte! Desde Marín chega agora o CEIP Sequelo, coa proposta Marín recende a Maios, unha viaxe sonora arredor dunha das festas máis nosas. Virán coa voz da súa radio escolar, cunha entrevista e tamén cun grupo de rapaces e rapazas que lle porán música e tradición ao programa. Adiante, CEIP Sequelo. Moi bons días teñamillos e sabano que a todos de fartura iste noso maio. A todos de fartura iste noso maio. Moi bons días, estamos emitindo en directo neste día tan especial. Hoxe a Radio Tuxiña do Sequelo únese a xornada multimedia de Ponte nas Ondas. Nunha xornada para poñer en valor o noso patrimonio. Non podíamos máis que neste especial Ponte nas Ondas traer o recendo do fiuncho e a espadaina. Porque Marín, por estas datas, recende a Maios. Hoxe os alumnos e alumnas de quinto imos contarvos por que esta festa nos une a nosa vila e aos que estaban antes canos nunha interminable cadea. Non marchedes, que comezamos. Transportando gran tesouro que os antergos nos legaron, un marcheo de ilusións. Para entender mellor que son os mallos de Marín, imos irnos a Ponte de Ume e a súa danza de Biouteira. E diredes, por que tan lonxe? Os mallos de Marín, os de Ponte de Ume, os de Vilafranca do Bierzo, en Redondela, en Ourense, en Pontevedra, en Alán, son o mesmo. A natureza dormida a que o home trata de despertar para que dé o seu froito.
todos eses sitios comparten co Marín unha estrofa que de cando en vez aparece nas coplas e que son a orixe e a función dos mallos, e que nesta grabación da boa de Pontedeume dunha das nosas compañeiras oímos. Serefín, serefán, que de noite virán, maio entra de crejo xuradón. Ai, o maio, ai, oxe, o primeiro de maio choveu e nevou, pasou o burro e non se mollou. Levántate, Maio, que tanto durmiches, o burro xa pasou e ti non o oíches. Cantan en Marín e cantan en Vilafranca. E ese burro que oídes pasando por todo Galicia é a representación simbólica do inverno que tarda en pasar. Levántate, Maio é a clave do ritual. Botaron calderilla e ti non o sentiches. Botaron calderilla e ti non o sentiches. De todo isto, quen sabe moito é a nosa compañeira Noa, que leva moito tempo participando na festa co Mallo de San Xián dos da Caña. Bo día, Noa, benvida. Bo día. Cando empezaches a participar na festa? Fai 3 anos cando tiña 8. Que é o que máis che gusta da festa dos mallos os días antes? Buscar o fiuncho, recoller as flores, romper os ovos e facer o mallo cos meus compañeiros. E do propio día? Vender as coplas, divertirme e cantar. E para rematar, unha pregunta que nos facemos todos, incluso o profe, por que o Mallo de San Xián non o Sequelo que é moito mellor? A miña tía animoume a participar porque na casa da miña avoa fai uns anos facíanse ali os mallos. Este ano costoume moito dicirme en que mallo participar. Grazas polas túas respostas tan sinceras e xa podes ocupar o teu sitio co resto dos teus compañeiros. Porque agora é o momento de que Noa e o resto dos nosos compañeiros posamos en como soan os maios de Marín en vivo e en directo, cunha copla preparada para a ocasión. A ponte serve para atravessar, a ponte serve para ligar a terra que a água desuniu, os dois lados do mesmo rio. A ponte serve para nos juntar. A língua serve para falar, a língua serve para beijar, que nos fala o corazón, que nos segura a man. A língua serve para nos juntar. Ponte deste lado. Ya. Homes e mulleres poñan atención, que o mallo do Sequelo comexa a actuación. Que o mallo do Sequelo comexa a actuación. Escoiten señores, vamos a cantar. Temos moitas ganas de cartos gañar. Temos moitas ganas de cartos gañar. Señoras e señores, póñanse a cola, que estamos cantando en Ponte nas Ondas. Que estamos cantando en Ponte nas Ondas. Moito traballiño. Moito traballiño. Moito traballiño é máis. Foi o que pasamos buscando as flores. Foi o que pasamos buscando as flores. Para poder vestilo con traxe bonito, fomos mercalo onte ao mercadillo. Fomos mercalo onte ao mercadillo. Dio pequeno tineiro, feito con fiuncho e ovos valeiros. Feito con fiuncho e ovos valeiros.
O maiño ten un mandilón, verde, vermello e ten solo un botón. Verde, vermello e ten solo un botón. Os campos en busca de cesta, somos os primeiros en chegar á festa. Fomos os primeiros en chegar á festa. Saínos un home cun pau na súa man, quería matarnos por cantar fatal. Quería matarnos por cantar fatal. Levántate, Maio, e monta a correr, que xa chegamos tarde para ir comer. que xa chegamos tarde para ir comer. Levántate, Maio, levántate xa, queremos cartiños para merendar. Queremos cartiños para merendar. Señores dos segurados, teñan compasión, paren, escoiten a nosa canción. Paren, escoiten a nosa canción. Señores da mesa, imos rematar, de a noso premio queremos marchar. De a noso premio queremos marchar. De a nosa rosca e malo chocolate, esta nosa copla chegou ao remate. Que esta nosa copla chegou ao remate. Xa nos despedimos porque xa nos vamos, saudando a todos, adeus a todo ano. Saudando a todos, adeus a todo ano. La chica de allí. Coas voces e os paus? Martí, estás tonto. Hola. Hola. No se me escucha. A ver, habla. Hola. É o noso Martí, xeito... non se te escucha. Coas voces e os paus é o noso xeito de participar nesta xornada multimedia, levando polas ondas a voz de Marín. Grazas á organización de Ponte nas Ondas por deixarnos compartir as tradicións da nosa vila. E lembrade, o 1º de maio esperamos en Marín, na Alameda pola mañá e pola tarde, no concurso da Praza do Reloxo, unha praza da cultura de Seixo, onde tamén hai maios. Porque Marín é terra de moitos mallos. Ah, e tamén de barcos. Non faltedes. Pero tiene que subir. É a quenda agora do CEP Marcos da Portela, outro dos centros que hoxe quere facer ponte a través da radio, co programa Reducir, Reciclar e Reutilizar. Moitas grazas por estar aquí e por compartir esta experiencia con todos nós. ¡Ánimo! Joder. Puta mierda. Es que por encima se podría adelantar. Y de puta gracia.
No está. Cállate, coño, que se están conectando. Me dijo. Ya empezamos. No sé. ¿Qué te calles, cabrón? Hola. No. Claro, ya somos bonos de mierda. Cállate. Espera. Volando, yo me voy a poner de este lado al lado de la otra. Un río de palabras, unha raia que se borra, unhas beiras escoitando, concertinas e zanfonas, unha ponte de futuro por camiños do pasado, transportando gran tesouro que os antergos nos legaron, un marcheo de ilusións e palabras que partiron, nos devolve novos sons con violas de asubío. Ondas novas van, ondas cara ao mar, ondas chegarán, ondas alén mar. Ponte a bailar, ponte a cantar, ponte nesta beira ena de alén mar, ponte a falar, ponte a soñar, ponte nesta beira ena de alén mar. Unha fala que enamora, unha ponte que achega sobre as ondas da memoria, caro Atlántico nos leva a lembranza de cancións, estimula as nosas voces nas ondas da tradición, atopamos novas fontes, nin raya nin mar lonxiano, nin distancias nos separan, cando todos escoitamos con orgullo a nosa fala. Ondas novas van, ondas cara ao mar, ondas chegarán, ondas alén mar. Seguimos no Ponte nas Ondas. Agora, co alumnado de sexto de primaria, do CEP Marcos da Portela, un colexio que está moi preto daqui, en Monteporreiro. Acompáñanos dous dos seus alumnos, Aroa e Darío. Bo día. Hola, que tal? Contádenos, que nos tedes preparado? Pois os compañeiros e compañeiras imos interpretar unha canción que fixemos titulada Reducir, Reciclar, Reutilizar. E de que trata esta canción? Fala da necesidade de ter uns bons hábitos de consumo que nos permitan satisfacer as nosas necesidades, pero tendo en conta a sostibilidade do planeta. E como xurdiu esta idea? Ben, resulta que no centro estamos a desenvolver un proxecto relacionado coa música. E unha das súas actividades consistía en crear unha canción a partires dun libro. Nos escollimos Os bolechas queren saber como producir menos lixo, un libro de Pepe Carreiro e transformámolo en canción. Sí, e tamén gravamos un videoclip con ela. E canta xente participa na canción? Cantamos todas e todos. Hai 6 solistas e o resto cantamos os coros. E animaredes vos a cantala? Por suposto, aí subimos. Pois imos aló co alumnado do CEP Marcos da Portela e o seu tema Reducir, reciclar, reutilizar.
paseo de liso, latas de refresco, restos de chourizo, todo xunto, vaya por callada. Este sistema non me gusta nada. Quen foi? O que fixo iso? Quen foi? Mira, vaya liso. Quen foi? O que fixo iso? Mira, vaya liso. Sabes quen o fixo? Quen foi? O que fixo iso? Quen foi? Mira, vaya liso. Quen foi? O que fixo iso? Mira, vaya liso. Sabes quen o fixo? Cando vayas ao supermercado, segue este consello, non é complicado. Leva sempre o carriño da compra, fai igual servizo, non se gastan bolsas. Hai que reducir, reciclar, reutilizar. Hai que reducir, reciclar, reutilizar. Moita cousa ben empaquetada, pero algún envase non vale para nada. As bandexas debes evitar, tardan moito tempo en se desintegrar. Hai que reducir, reciclar, reutilizar. Hai que reducir, reciclar, reutilizar. Cando vayas a mercar o leite, fíxate no envase moi atentamente. O que ven en vidro é genial, a botella boa para reutilizar. Hai que reducir, reciclar, reutilizar. Hai que reducir, reciclar, reutilizar. Cando vexas un folio usado, mira a ver se podes escribir por outro lado. Non esqueza, reciclar cantón, talas menos bosques, é moito mellor. Calculando ben o que comemos, faz a compra xusta, aínda pagas menos. Non estragas toda esa comida, e se sobra algo, fai empanadillas. O que fixo iso? Quen foi? Mira, vaya liso. Quen foi? O que fixo iso? Mira, vaya liso. Sabes quen o fixo? Quen foi? O que fixo iso? Quen foi? Mira, vaya liso. Quen foi? O que fixo iso? Mira, vaya liso. Sabes quen o fixo? Quen foi? O que fixo iso? Quen foi? Mira, vaya liso. Quen foi? O que fixo iso? Mira, vaya liso. Sabes quen o fixo? Quen foi? O que fixo iso? Quen foi? Mira, vaya liso. Quen foi? O que fixo iso? Mira, vaya liso. Sabes quen o fixo? Quen foi? O que fixo iso? Quen foi? Mira, vaya liso. Quen foi? O que fixo iso? Mira, vaya liso. Sabes quen o fixo? Da outra beira do río hai un espello no que me miro. Da outra banda do Minho ouvi cantar e sonhei contigo. Do outro lado da raia cruzado o sol está nossa vala. Vou-me embora, vou-me pra lá, bem longe de ser mais canto, viras e alalás. Que vivam por muitos anos as nossas 7 mulheres do Minho. E o cravo que deu prendido na nossa mão pelo mês de abril. Viva Maria da Fonte, vivam as duas margens do rio. Vou-me embora, vou-me pra lá, havemos de ser mais canto, viras e alalás. Ouvi ao longe milheiros de vozes, senti mais perto Galiza e Portugal. Passei a ponte e trouxe uma flor, do outro lado do Lisa, meu amor. Ouvi ao longe milheiros de vozes, senti mais perto Galiza e Portugal. Passei a ponte e trouxe uma flor, do outro lado do Lisa, meu amor.
o IES a Xunqueira 1, co programa do papel á pantalla, unha proposta que nos leva do mundo dos libros ao das adaptacións audiovisuais. Van reflexionar sobre títulos moi coñecidos e sobre o que fai que unha adaptación sexa fiel, interesante ou polémica. Imos, Xunqueira 1! Programa do papel á pantalla dende o IES Luís Seoane nesta xornada especial en multimedia de Ponte nas Ondas. De Borreiro e de San Cibrán, e todos xuntos imos pintar o zánico que vos do seu lugar. Ola, boas. Somos os alumnos de terceiro A do IES a Xunqueira 1. Eu son Iara, estou acompañada polos meus compañeiros Sara. Hola. Inaya. Hola. E Alexander. Hola. Queremos saudar a todas as persoas que estades aquí, presentes ou véndonos e escoitándonos dende os vosos centros ou os vosos fogares. E tamén dar moitas grazas ao equipo técnico que nos acompaña hoxe e que fai todo isto posible. E, por suposto, ao Instituto Luís Seoane por convidarnos. E tamén aproveitamos para dicirvos que a radio do noso instituto chámase Radio Ra. Como onte foi o día do libro, hoxe imos falar dun tema moi controvertido: as adaptacións literarias, as películas ou as series. O noso programa está dividido en 3 seccións: que fai unha boa adaptación, os cambios na trama fan que unha adaptación sexa mala e cando se considera que unha adaptación é mala. Comentaremos as seguintes adaptacións: a saga Culpables, de Mercedes Ron, El verano en el que me enamoré, de Jenny Han, My Fall London, tamén de Mercedes Ron, La asistenta, de Frida McFadden e American Psycho, de Bret Easton Ellis. Para abrir o melón, lanzamos unha pregunta. Que fai unha boa adaptación ser boa? Eu penso que para facer unha boa adaptación é necesario ser fiel á trama e non alterar a historia. E tamén contratar uns actores que se parezan á descripción das personaxes e que a vez sexan bons actores. Xa que de nada sirve que sexan idénticos aos personaxes, pero que non saiban interpretar ben o papel ou viceversa. Pero, sobre todo, eu penso que o máis importante e imprescindible para facer unha boa adaptación literaria é que se lle dedique tempo e cariño, xa que ben demostrado está que facer unha adaptación rápida para gañar cartos ou facelas sen ánimos, sen entender ben a historia, as persoaxes, etc., non é nada bo. Pero, bueno, xa falaremos disto máis adiante. Non nos adiantemos que aínda queda moito programa. Eu estou bastante de acordo coa opinión que deu anteriormente o meu compañeiro, porque ao final adaptar un libro é levar ao terreo do cine o escrito, e iso podese concebir e executar de maneiras diferentes. Cada director ou guionista adapta da maneira que guste, e iso tamén aporta moito máis á creación. Ao fin e ao cabo, todas as historias son diferentes e deben ser un caso para cada unha. E un dos erros que se comete frecuentemente neste terreo das adaptacións é usar o mesmo molde para cada adaptación. Pero penso que se debe traballar un pouco mellorar a trama e facela un pouco máis entretida cando se adapta a gran pantalla, porque non sei vos, pero eu cando vexo un par de capítulos dunha serie ou vexo uns minutos dunha película e non me gustan ou non me parecen entretidos, deixo de vela. É diferente do libro, porque nun libro sempre sabes que van vir cousas máis emocionantes, pero nunha serie ou película pode ser unha historia plana e normalmente cansámonos dela antes, porque pode que todo siga na mesma liña. Ti, Naya, que opinas? Eu tamén estou bastante de acordo con vos, pero penso que ademais de ser fiel e ter bons actores, unha boa adaptación tamén debería aportar algo novo, para sorprender un pouco ao espectador sen perder a esencia da historia. E como dixo Sara, tamén é moi importante o ritmo, porque no cine ou na serie se non engancha dende o principio, a xente deixa de vela máis rápido que cun libro.
Por exemplo, na adaptación á película de La asistenta de Freida McFadden, que tivo moito éxito como novela, hai moita expectativa en como van trasladar esa tensión e os xiros á pantalla, porque iso é o que realmente engancha na historia. Así que ao final eu creo que o equilibrio entre fidelidade, ritmo e capacidade de sorprender é o máis importante para que unha adaptación funcione. E ti, Iara, que engaderías? Sobra dicir que estou moi de acordo cos puntos que propuxestes, porque sen dúbida son claves para unha boa adaptación. Eu quero seguir un pouco pola liña que Inaya deixou caer dicindo que as adaptacións deben aportar. Na miña opinión persoal, unha adaptación boa non debe ser calcada ao material orixinal, porque que gracia ten ver o mismo dúas veces. Unha adaptación debe aportar e incluso corrixir cousas para levar as historias ás súas mellores versións. Por exemplo, no libro de American Psycho preséntanos un Patrick Bateman completamente psicopático. Na película, o protagonista ten cambios. Pasamos dun burato negro frío e completamente distante ao lector a unha personaxe carismática e divertida, como podemos ver que tamén co resto de personaxes da película, é dicir, nós tamén caemos nas súas manipulacións. Por isto, eu penso que unha boa adaptación non debe ser unha copia, senón estar, como ben di a palabra, adaptada. Bloque 2. Os cambios na trama fan que a adaptación sexa mala? Eu non creo que os cambios na trama sexan algo malo de por sí, máis ben penso que son case inevitables cando pasas dunha novela ao cine ou á televisión. O importante é que eses cambios teñan sentido e non rompan a coherencia da historia nin a evolución das personaxes. Ás veces hai partes dun libro que funcionan moi ben na lectura, pero que na pantalla poden resultar lentas ou pouco necesarias. E aí é onde entra o traballo de adaptación. Por exemplo, nas adaptacións da triloxía Culpables de Mercedes Ron, houbo cambios con respecto aos libros. E a moita xente non lle gustaron precisamente porque alteraban cousas importantes para os fans. Así que ao final, máis que evitar os cambios, eu diría que a clave está en saber cales facer e ata onde chegar sen perder a esencia da historia. Exactamente, os cambios na trama deben estar feitos para enganchar a historia e facela mellor. Deben aportar, e ás veces non somos xustos cos cambios que se fan como espectadores, porque sí, pode que o libro estea moi ben escrito e o consideremos perfecto, pero é perfecto na literatura e non sempre na pantalla. Temos que ser conscientes de que moitas veces os cambios que consideramos radicais son os que se necesitan para que a historia teña un ritmo adecuado e adaptado. Pero os cambios nunca deben afectar as personaxes nin os seus comportamentos, porque entón sí que temos todo o dereito como leitores a denominar a obra cinematográfica mala ou inadecuada. Tampouco se poden facer cambios que dean de cheo no corazón da historia, cambios básicos como o lugar onde suceden os feitos ou cousas que non estean nin aprobadas polo propio autor ou autora, cousa que eu considero imprescindible para facer unha boa adaptación. Que en algún momento se consulten os cambios ou guións co autor lexítimo da obra, porque ninguén coñece o público lector como o propio escritor ou escritora. Alexander, que nos podes contar ti? Bueno, eu penso que depende. Xa que é certo que ás veces non é bo facer cambios na trama, debido a que quizáis a escena que están editando ou eliminando do libro, ao guionista pode parecerlle que non é importante ou que é recheo sen máis, pero que en realidade resulte ser unha das escenas máis importantes para o desenvolvemento de alguna das personaxes ou necesarias para entender algo da trama. Por exemplo, pode resultar útil para entender mellor algo que sairá máis adiante. En cambio, sí que é certo que ás veces isto non é así, e os cambios na trama poden ser útiles para o filme, pero nese tema xa profundiza agora a miña compañeira Yara. Ben, eu creo que os cambios na trama son, ademais de como xa dixemos, inevitables, moitas veces necesarios para unha adaptación, e non necesariamente malos se se fan de xeito correcto. Recordemos que no noso primeiro punto falábamos de que unha adaptación tiña que aportar, non ser unha copia exacta. Como ben dicía Sara, o cariño fai que moitas veces non sexamos xustos. Moitas veces os espectadores queren que haxa fidelidade e se respeten as decisións do autor orixinal e acaban rexeitándose e criticando os cambios que poden chegar
a mellorar o propio material de base. Como xa falaba Inaya, por exemplo, na triloxía Culpables. No último libro e na última película, Culpa Nuestra, hai un cambio vital respecto a nai de Nick Lister. Sen facer spoilers. Na película tomaron unha decisión moi arriscada co personaxe e, sen dúbida, completamente afastada do libro. Ese final que decidiron facer ao seu xeito na película deulle máis peso tanto ao desenvolvemento de Nick como á mensaxe da historia. Paréceme un dos grandes exemplos de que os cambios non empeoran a calidade, senón que poden facer a obra moito mellor. Sob estas avelaneiras floridas, e quem for tão linda como nós, linda, se ao amigo amar, sob estas avelaneiras floridas. O seguinte tema que imos tratar é cando se considera que unha adaptación é mala? Bueno, chegando á última pregunta do programa. Ben, eu penso que unha adaptación é mala cando non cumple os seguintes requisitos básicos. Primeiro, ter un bo elenco que cumpla co que dixen antes, é dicir, que teñan parecido cos persoaxes e que saiban interpretar ben o papel asinado. Segundo, que a dirixa un bo director ou directora, xa que por moito que os actores sexan de 10, sen un bo director ou directora competente que saiba levalo, é como se non houbera nada. E, por último, ter un bo guionista que saiba que partes hai que engadir, cales hai que eliminar e cales hai que cambiar para que a adaptación sexa todo o fiel posible ao libro e que, ao mesmo tempo, non cometa errores e corrisa os seus propios. Eu engadiría que unha adaptación tamén se considera mala cando non consegue transmitir o mesmo que o libro, aínda que teña bons actores ou bo director. Ás veces todo parece correcto a nivel técnico, pero pérdese a esencia da historia ou non conecta co público. Tamén pasa cando os cambios que se fan non están ben xustificados ou parecen feitos sen entender realmente a obra orixinal. Por exemplo, no caso de My Fault London, baseada na historia de Mercedes Ron, tamén a opinión é unha mala adaptación, en parte porque cambiaron case toda a personalidade do protagonista, algo que nos libros é clave para a trama e a relación entre os protagonistas. Ao final, cando modificas algo tan importante, a historia perde moita forza, segundo a miña opinión. Así que, en resumo, unha mala adaptación é aquela que, por moitos recursos que teña, non respecta nin entende o que facía especial a historia orixinal. Eu, como afeccionada aos libros e ao cine, considero que unha adaptación é mala cando non se realizan cambios innecesarios ou demasiado grandes, senón cando non se respeitan na produción ideoloxías básicas esenciais do libro. Como exemplo, poño El verano en que me enamoré. Non me parece unha mala adaptación como fan dos libros de Jenny Han e da serie cuxo desenlace se lanzou en setembro do ano pasado, mas para algunhas persoas foi mala e incorrecta. Se vos son sincera, cando eu vin a primeira temporada da serie pensei, e cando pasaron todas estas cousas no libro? Cheguei a que me gustara máis a serie que o libro, porque pensaba que no libro todo era moito máis aburrido, pero non. Na primeira tempada do libro inclúense cousas do segundo, e isto a algúns prohibios moito, mas eu considerei que estes cambios eran sensatos, porque engadían moitísimo máis ritmo á historia e enganchaba moito máis. Si se fixeron cambios grandes, pero funcionaron ben e compaxinaban a perfección coa historia, respetando en sí ao libro. Para min, unha mala adaptación é na que se utiliza o recurso só como unha maneira de vender. Explícome. Se ben é certo que os cambios poden alzar unha obra, demasiados deles poden acabar por afundila. Ás veces, ven unha adaptación, todo está tan cambiado que parece que estamos a ver algo completamente novo, só que cos nomes das personaxes das que nos namoramos no libro. E claro, levamos un chasco, porque pouco ten que ver co que esperábamos. Neses casos, notase as leguas que non hai cariño ou respeto por preservar a esencia ou transmitir o mesmo sentimento. Únicamente ganas de gañar cartos coas visitas dos fans e acaba por sacarte totalmente da maxia da historia. Na miña opinión, iso é que converte unha adaptación en mala, non cando os actores non cadran coas descripcións orixinais ou cando falta unha escena moi querida, nin cando hai un cambio clave na trama, senón cando é máis unha estrategia comercial e de conveniencia publicitaria que esforzo e dedicación sinceiros por facer algo bo para os espectadores.
florido bailemos. E quem vem parecer como nós parecemos. E ata aquí o programa de hoxe. Moitísimas grazas por escoitarnos nesta xornada especial de Ponte nas Ondas. Esperamos que vos gustara, que o pasaredes ben con nós e que tamén vos animedes a reflexionar sobre as adaptacións literarias, tanto como lectores como espectadores. Nos despedímonos dende o IES Luis Seoane e lembrade, nunca deixedes de ler nin de ver historias que vos fagan pensar. Ata a próxima! Sob o ramo em que nós bailamos, vira a bailar. Moitas grazas, Xunqueira 1. Seguimos co IES Sánchez Cantón, que chega cunha proposta dobre desde a súa radio escolar, unindo literatura, memoria e patrimonio cultural. Hoxe van a chegarnos as figuras de Begoña Caamaño e José Suárez, nun percorrido pola palabra, pola imaxe e pola nosa cultura. E mentres ultiman a preparación da súa intervención, convidámosvos a gozar dunha primicia moi especial, un videoclip de Uxía dedicado a Begoña Caamaño, nunha homenaxe especialmente emotiva a quen foi tamén unha amiga moi querida. ¿Y dónde? Nas ondas do mar de Vigo emerxe unha loira vela, nos teus brazos o abrigo, na túa fronte unha estrela. E nos camiños da vida sementas mil amizades, vestidiña de cor lila, defendendo a igualdade. Queremoste como es, lista sen pelos na lingua, rabuda como ao nordés, pois o mundo do revés. Ai, Begoña, compañeira, muller libre feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Ai, Begoña, compañeira, muller libre feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Nas rúas de Compostela, berrando polas mulleres, nas manis e na taberna, ou no colo dos praceres. Desde sempre viaxeira, viviches andando a terra, de Cuba a Chichiriviche, por un mundo sen fronteiras. Ai, Begoña, compañeira, muller libre feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Ai, Begoña, compañeira, muller libre feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía.
Teño unha casiña branca na mariña entre os loureiros. Teño amores, teño barca. Moi bons días a todos e todas. Hoxe, 24 de abril, nesta xornada interescolar radiovisual Ponte nas Ondas, o alumnado de Ondas Sánchez Radio Escolar do IES Sánchez Cantón imos tecer os fíos dunha vida excepcional. No 2026, Galicia celebra as súas letras dedicándollas a unha muller que foi xornalista, activista e unha das nosas narradoras máis orixinais, Begoña Caamaño. Unha vida feita de moitos camiños que, pouco a pouco, se foron entrelazando. Unha muller que, malia deixarnos cedo, legou un universo literario onde as voces silenciadas da historia por fin puideron falar e ocupar o lugar que merecían. Baseándonos no fermoso álbum ilustrado de Eva Mejuto e Nuria Díaz, Os fíos de Begoña, hoxe imos descubrir como se entrelazaron na súa vida a radio, o compromiso feminista, a maxia dos mitos e a paixón por contar historias que cambiaron a maneira de mirar o mundo. Todo comeza en Vigo, o 14 de outubro de 1964, no barrio obreiro do Calvario. Begoña era filla do medio de 4 irmáns e medraba nun tempo sen pantallas nin internet, onde a rúa e a imaginación eran o máis importante. Pasaba os días xogando, inventando historias e viaxando coa mente, ata a lúa e de volta. De pequena podía ser quen quixese, raíña, aventureira, heroína, porque na miña imaginación non había límites. Tamén lle prestaba moito ler. Na súa casa había libros de todo tipo e ela devorábaos, especialmente as historias de mitoloxía, de deuses, de aventuras e de mulleres valentes. Hai dous nomes fundamentais na súa formación. No colexio Amor de Dios, a escritora María Xosé Queizán, que espertou nela o activismo. E no Instituto Alexandre Bóveda, Carmen Panero, quen lle ensinou a amar a literatura como un xeito de entender o mundo. Sempre fui unha nena moi lectora e necesitaba identificarme coas mozas protagonistas das novelas. Con 11 anos lín a Odisea e fascinoume, pero non fun quen de identificarme con personaxe ningún. E aí está a clave, gustáballe a Odisea, pero non atopaba referentes femininos cos que identificarse. Esa incomodidade marcaría máis tarde a súa obra. Aínda que estudou maxisterio, o destino levouna á radio. Empezou en Vigo, en Radio Noroeste e Radio Popular, onde aprendeu desde cero a falar ao micrófono e a contar historias que conectaban coa xente. En 1989 incorpórase á Radio Galega. Na radio atopou o seu fogar e amizades para toda a vida como Ana Romaní. Alí fixo xornalismo de rúa, de contacto coa xente, sempre defendendo o uso do noso idioma e a verdade por riba de todo. Non era só un traballo, era unha forma de estar no mundo, de escoitar e de dar voz a quen non a tiña. Para ela, o xornalismo non era neutral. Debía denunciar as injustizas e facer visible o que moitas veces se ocultaba. Lembremos programas míticos onde escoitamos a súa voz, como o Diario Cultural, Andando a Terra ou o seu propio espazo, Club Cultura. Namoreime do xornalismo e alí me enganchei e até hoxe creamos que estábamos construindo unha radio para un país. Se teórica é a causa, práctica é a consecuencia. Se teórica é a causa, práctica é a consecuencia. Begoña era unha muller de acción. Non quedaba calada ante as injustizas e participou activamente en movementos sociais e feministas.
Foi parte da creación de Mugacom, Mulleres Galegas na Comunicación, e estivo implicada en loitas polos dereitos laborais, contra as guerras e contra desastres como Prestige, levantando a voz cando facía falta. O seu feminismo era unha forma de entender o mundo, baseada na igualdade, na xustiza e na creación de redes entre mulleres. Para ela, a amizade era fundamental. Cría que o que realmente nos fai felices é construir vínculos fortes e apoiarnos unhas ás outras. Aprendín que xuntas somos máis fortes, que só tecendo redes entre nós podemos cambiar o mundo. Tamén foi unha muller curiosa e viaxeira. Percorreu países como Nicaragua, Cuba ou Senegal, sempre buscando novas historias e novas realidades. Un dos momentos máis emotivos foi a súa viaxe en autobús ata Bruxelas no ano 2000 coas súas compañeiras feministas, desafiando o establecido. Non hai outro mundo posible sen as mulleres. Non hai alternativa xusta sen o feminismo. É o tempo da xustiza, da igualdade, da liberdade, da dignidade e, por que non, da felicidade. Aos 45 anos, Begoña decide facer realidade o seu soño, escribir o libro que lle gustaría ler, pero non calquera historia, senón aquelas que ela botara en falta cando era pequena. En Circe ou o pracer do azul, en 2009, dalle a volta a Odisea. Xa non é a historia de Ulises, senón a amizade e o intercambio epistolar entre Circe e Penélope. Esa idea nace da súa infancia, desa sensación de non atopar referentes cos que identificarse nos libros que lía. Precisaba historias nas que recoñecerme, nas que as mulleres tivesen voz e puidesen contar tamén a súa propia historia. E despois, veu Morgana Nesmelle, no 2012, un diálogo co mestre Cunqueiro, onde reivindica a Morgana fronte ao poder totalitario de Merlín e a cobardía de Arthur. É unha literatura de sororidade, de redes de axuda entre mulleres que deciden mudar a historia que outros escribiron por elas. Eu son Morgana e esta é a miña historia, contada por min mesma, coa miña voz. A única historia na que me vexo e en que me recoñezo. No ano 2011, a vida puxolle un reto inxusto, un cancro de páncreas. Pero Begoña, vitalista como era, non deixou de ler nin de loitar, rodeada sempre do amor das súas amigas e do seu compañeiro Echanís. Begoña afrontou a enfermidade con lucidez e valentía, sendo consciente do momento que vivía, pero sen perder nunca a súa identidade nin a súa forma de mirar o mundo. Mesmo no final, seguiu sendo dona da súa propia historia. Ela dicía que a lectura é a súa mellor quimioterapia. O seu fío rompeu físicamente o 27 de outubro de 2014, xusto despois de facer os 50 anos. Pero o fío da memoria non rompe. Begoña deixou un legado de dignidade e liberdade, que hoxe tece o futuro das nosas letras. Adeus á miña casiña, portelo do meu quinteiro, auga da miña fontiña, sombra do meu laranxeiro. Rematamos este especial convidándovos a ler a Begoña Caamaño, a descubrir as súas historias e a mirar o mundo con ollos máis críticos e máis libres. Porque, como ela fixo, tamén nós podemos cambiar as historias que nos contaron. Grazas por acompañarnos neste camiño. Foi un placer compartir esta xornada de radio interescolar radiovisual de Ponte nas Ondas con outros centros de Pontevedra. Ata a próxima! Polos pitiños que dormen fora, o
Jung e os meus compañeros son Pablo Pazos e Jacobo. E o noso programa vai tratar dun persoeiro galego moi internacional que puxo en valor o noso patrimonio cultural, social e etnográfico dende a fotografía. Falamos de José Suárez, fotógrafo a quen a Real Academia Galega de Belas Artes homenaxea no Día das Artes Galegas, que se celebrou o 1 de abril. E ben, compañeros, que nos podedes contar deste personaxe? Pois José Suárez naceu en Allariz en 1902. Con 17 anos é cando comeza a dedicarse á fotografía, porque o seu pai o agasalha nunha cámara ao aprobar bacharelato. Un par de anos despois, mentre estudaba Dereito en Salamanca, comezou a colaborar na revista Vida Gallega e realizar cortametraxes cinematográficas. Andando ao mesmo tempo, en 1932, publicou o libro 50 fotos de Salamanca, con prólogo de Miguel de Unamuno. Sí, e non esquezas que neste ano tamén son varias series de fotografías xenográficas sobre actividades profesionais, boleiros, talleiros, xeadores, mariñeiros e romeiros. O dato curioso, en 1935 comezou a rodar o documental Mariñeiros na comarca do Brazo, pero non chegou a rematalo por mor da Guerra Civil Española. Hoxe en día está perdido. A Guerra Civil supuso un cambio de rumbo para moitos, e José Suárez, a finais de 1936, emigrou a Argentina, a Uruguai no 1950 e no 53 a Xapón, desenvolvendo traballos de correspondente e fotoxornalista. En 1959 regresou a España, máis tipo de dificultades para dar a coñecer o seu povo. En 1965 publicou un libro sobre a Mancha e máis tarde, en 1966, publicou no Reino Unido un libro sobre a tauromaquia titulado The Life and Death of the Fighting Bull. En 1982 publicouse o libro póstumo Galicia, Terra, Mar e Xentes con 161 fotografías. Por último, no ano 2015, o Museo Centro Gallás da Cidade da Cultura organizou unha exposición co título José Suárez, uns ollos vivos que pensan que viaxou por Nova Delhi, A Coruña, Madrid, Buenos Aires, París, Tokio e Salamanca. Graciñas, compañeiros, por este recorrido biográfico, mais coincidiredes comigo en que para afondar nesta figura hai que amosar a súa obra, que como toda é imposible. Por iso presentaremos unha selección de fotografías de diferentes series, como Romaría de San Victorio 1932, Galicia nos anos 60 ou Mariñeiros 1936. A través do branco e negro recuperaremos anacos da nosa historia cunha soa ollada. Comezamos. Comezas ti, Pablo? Ben, comezo eu con dúas fotografías de oficios tradicionais vencellados ao marisqueo. Nunha, temos un grupo de mariscadores que andan ao rastro, e na outra, mariscadoras de a pé. O contraste das fotos vese na marea, elas con baixamar e eles en gamelas en zonas moito máis profundas. Hoxe en día, estes trafegos desempeñanos ambos sexos, mas non de xeito equitativo. José Suárez parece querer transmitir a dignidade do traballo e a importancia da vida cotidiana das clases populares. O uso do branco e negro, a luz natural e un encadre coidado resaltan as persoas e o seu esforzo, sen artificios. A composición, sobre todo, céntrase na acción e traballo grupal. As fotografías son, ao mesmo tempo, documentais e artísticas, xa que rexistran a realidade cunha clara intención estética e expresiva. Graciñas, Pablo. Agora tocalle a Jacobo e continuamos co tema do mar e con oficios relacionados. Ti que nos traes, Jacobo? Pois sí, Jun, eu traio-vos dúas imaxes que pertencen á serie Mariñeiros, que é do 1936. En ambas vemos a figura dunha redeira, nun caso a certa distancia e noutro preto. O contraste é evidente. Nunca só temos un plano detalle para amosar a agulla para tecer e arranxar as redes, as mans, as roupas, de diferentes tecidos e con diferentes estampados, neste caso de cadros e rayas. Na segunda foto podemos ver as dimensións da tarefa realizada, a magnitude das redes estiradas como cumio dun traballo que perfectamente podría ser individual e que aínda hoxe en día están maioritariamente en mans de mulleres. Pois moitísimas grazas, Jacobo, pola túa achega. Agora tocaríalle a Pablo Pazos coa súa imaxe de Galicia nos anos 60. Que nos podes contar? Eu vou falar de dúas fotografías diferentes vencelladas tamén co mar, mais dende outra perspectiva, a da alimentación. Por unha banda, temos unha romaría tradicional que destaca unha polbeira nun posto da rúa nunha festa. E na seguinte foto temos un secadoiro tradicional de polvo. Entre ambas imaxes hai unha diferenza de case 30 anos, pois a primeira foi tomada na romaría de San Victorio no ano 1932 na Pobra do Brollón
e a segunda pertenece á serie Galicia 1960, unha vez que José Suárez volveu da migración. Na foto da polbeira vemos como ela ocupa o lugar central e ademais hai dous señores e unha señora que parece que van pedir para xantar. Falando da composición, na foto da polbeira atopamos nun plano de conxunto a muller traballando, dando a entender que é a protagonista, e no fondo os compradores. Na outra imaxe, situada nunha praia durante os anos 60, hai uns polvos deshidratando o sol para que non se descompoñan, colocados nun obxeto que semella un tendal. Realízase na praia para aproveitar a virxe mariña e o sol. Na actualidade, esta actividade realízase pouco. Compositivamente, podemos diferenciar dúas partes. Na metade de arriba aparece o tendal dos polvos e na metade de abaixo o mar cos montes ao fondo, que representan moito Galicia. As dúas fotos parecen unha mestura entre a artística documental, que queren contar o mundo que se estaba vivindo en Galicia no século XX e o atraso tecnolóxico desta. Ben, agora só faltarías ti, Jon. Contanos algo sobre a túa imaxe. Moi ben, a miña imaxe é sobre traballos de mulleres e homes compartidos. Documenta o traballo portuario e a industria conserveira na Galicia de principios do século XX. A escena amosa 4 mulleres e 2 homes colaborando no transporte de caixas sobre un peirao de madeira. Arrastran entre os 6 un montón de caixas que probablemente levarían algún tipo de produto. Os homes se empurran dende atrás e as mulleres son as que tiran da corda. O peirao e o mar vese de fondo e podemos apreciar un certo ángulo contrapicado que enxalza a dimensión cooperativa e a identidade mariñeira galega. Ben, pois xa rematamos con o noso programa dedicado a José Suárez, cunha pequena mostra ao seu traballo. Agardamos que vos gustase e agradecemos esta oportunidade para poder participar en Ponte nas Ondas. Grazas a todos e ata a próxima. A raíz do toxo verde, a raíz do toxo verde, mañá la calentade. Os amorzinhos priñeiros, amorzinhos priñeiros, son pensados na loitade. Os amorzinhos priñeiros, amorzinhos priñeiros, son pensados na loitade. Ai, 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 a rapaza calaguinha, a rapaza calaguinha que non rima na malengue. Canto máis veciño, mira, canto máis veciño, mira, cantos máis amores teñe. Canto máis veciño, mira, canto máis veciño, mira, cantos máis amores teñe. Ai, la, la, ai, la, la, ai, la, la, unha vella dixe a outra, unha vella dixe a outra polo buraco da porta. Ti goberna a túa vida, ti goberna a túa vida, que a miña nada te importa. Ti goberna a túa vida, ti goberna a túa vida, que a miña nada te importa. Ai, la, la, ai, la, la, ai, la, la, ai, la, la, ai, la, la.
É o momento do IES Frei Martín Sarmiento, que chega co programa Son da Terra, dedicado á música tradicional galega e a un símbolo esencial da nosa identidade, a gaita. Ademais de presentar a súa nova radio escolar, FMS Radio, compartirá entrevista e música en directo cunha actuación instrumental para facer soar o noso patrimonio. Escoitámovos, Frei Martín Sarmiento. Só sei que está bailando na feira de Chantada. Chegou Ramón da Vendimia, ofreceu algo que me calmara. Foi cando ia marchar, 20 des que yo bailando, 20 des que yo bailando. Bo día a todas e todos. Somos o alumnado do IES Frei Martín Sarmiento de Pontevedra e é un auténtico placer estar aquí hoxe, no auditorio do IES Luis Seoane, participando neste encontro de radio interescolar, Ponte nas Ondas. Queremos comenzar agradecendo á organización esta oportunidade de compartir a nosa voz e emocións con compañeiros de outros centros. Hoxe traemos un pequeno programa de radio chamado Son da Terra, no que imos falar dun elemento fundamental do noso patrimonio cultural, a música tradicional galega, e en especial a nosa gaita. Pero tamén queremos aproveitar este momento para presentar algo que acaba de nacer no noso centro. O IES Frei Martín Sarmiento non é só un centro que aposta pola formación, senón que tamén pola creatividade, polos proxectos e por facer outras cousas diferentes dentro e fora da aula. E dentro desta idea, este curso naceu FMS Radio, a nosa radio escolar, un proxecto que acaba de comenzar, un espazo onde podemos contar historias, facer entrevistas, reflexionar, pero sobre todo podemos aprender a comunicarnos mellor, porque a radio é algo máis que falar diante dun micro, é escoitar, é conectar e é crear algo entre todas e todos. Pero hoxe estamos neste espacio de radio en directo pois para falar de algo que forma parte do que somos. Ponte nas Ondas invítanos a reflexionar sobre o noso patrimonio cultural, sobre eses tesouros que ten a nosa terra e que non sempre son tangibles, non sempre se poden ver nin tocar coas mans, pero están moi presentes na nosa vida e construyen a identidade do noso pobo. Un deses exemplos é a música tradicional galega. E se hai un instrumento que representa todo isto en Galicia, esa é a gaita. A gaita é historia, é emoción e é identidade. E para falar de todo isto, temos hoxe connosco a unha persoa moi especial. Flavio, profesor do noso centro durante moitos anos e tamén gaiteiro. Bueno, queríamos aproveitar tamén para darches gracias por haber dado clase durante tantos anos no noso centro. Benvido e moitísimas gracias por estar aquí. Moitísimas gracias polo convite, pola invitación. Eu estou encantado de compartir con todos vós e con esta organización desta fermosísima actividade e compartir este tema tan apaixonante como é o da música tradicional e en concreto o tema da entrevista á gaita. Así que estou persoalmente moi agradecido aos meus compañeiros de grupo, os fervellos do Pío, que me acompañan nesta actividade. Bueno, imos comezar polo principio. Gustaríanos saber como empezou a túa relación coa gaita. Foi algo que apareceu dende pequeno na casa ou fochelo descubrendo ti pola túa conta? Pois deuse unha situación curiosa, porque eu tiña un tío, por parte de nai, o meu tío Sergio, que foi gaiteiro alá polos anos 40 e pico, 50, alá por Madrid, moi vinculado á agrupación Rosalía de Castro, en Madrid, que fai poucos anos cumpliu 100 anos de antigüedade, compoñente dunha agrupación que se chamaba Anaquiños da Terra, participou en varias películas, concretamente unha que se titulaba Sabela de Cambados, que foi dirixida, foi gravada no ano 1949, fixadevos a data, 1949, donde aparecen unhas secuencias de aproximadamente minuto e medio, minuto 50, con primeiros planos, onde se lle ve a él tocando, era compositor tamén, sin ningún tipo de formación musical. E, sin embargo, pese a esa relación familiar,
eu non estaba atraído pola música tradicional nin pola gaita, pero cando tiña aproximadamente 16, 17 anos, camiñando un día polas rúas de Lugo, que eu nacín ali, vivín moitos anos ali, escoitei de fondo unha gaita. Gustoume tanto ese son e ese timbre que cheguei a casa e dixen que quería aprender a tocar ese instrumento. Entón, a miña nai, como fan todas as nais, pois ocupouse de atopar un sitio onde eu poidera aprender a tocar ese instrumento, e ese sitio foi a Asociación Cultural Cantigas e Flores de Lugo, donde empecé esa andaina musical. Xa falaches un pouco do teu tío que foi parte da tua introducción a este mundo. Gustaríanos saber tamén quen foi a clave para que seguiras nese camiño, se alguén que che inspirara especialmente. Pois cando eu entrei a aprender a tocar a gaita, como se facía fai moitísimos anos, porque non había formación musical nese momento, ou polo menos non abundaba, aprendín por imitación. Aprendín por imitación do meu primeiro mestre, Luciano Pérez, mestre artesán tamén, fillo de artesán, Jesús, e neto de Paulino Pérez, moi coñecido no mundo da música tradicional pola súa contribución na construción de zanfonas. Foi el o que me marcou o camiño, con el aprendín a subir a un escenario, a controlar a situación, a controlar as emocións. Foi unha persoa que me marcou moitísimo. Flavio, ao longo dos anos seguro viviches moitas experiencias bonitas, pero hai algún momento, alguna actuación que lembres con especial emoción? Ai, mi madriña, isto é difícil contestar porque hai moitísimas actuacións que marcan dun xeito moi especial. Bueno, quizá vense a memoria a primeira actuación. A primeira actuación eu aínda estaba na escola de gaitas escolleron a varios alumnos, entre os que estaba eu, fixemos unha actuación no Círculo das Artes en Lugo, éramos 5, máis bombo e tambor, que xa eran do grupo de gaitas da propia asociación Cantigas e Flores de Lugo. Despois houve outras que para min foron importantes, como por exemplo a actuación en Bos Aires no Centro Galego polo seu significado, no Tropicana, por exemplo, na Habana, que un dos escenarios dá unha plataforma ao aire libre donde poden estar sentados cerca de 1000 persoas comendo ou cenando. Ortigueira tamén me marcou bastante. As festas patronais, tanto San Froilán de Lugo como, por exemplo, a Peregrina aquí, festas nalgúnha aldea, nalgúnha vila, é dicir, pero fundamentalmente as primeiras que comentei antes. Ademais das festas, onde máis se toca a gaita para transmitir emocións? A ver, nós pensamos que a gaita e os instrumentos tradicionais utilízanse exclusivamente para as festas dos distintos lugares. Pero, por exemplo, en actos institucionais, como pode ser un acto institucional dos concellos, ou mesmamente un acto institucional das diputacións ou da propia Xunta de Galicia. Quero recordar que a propia Xunta de Galicia ten músicos tradicionais, concretamente gaiteiros, que son funcionarios. Entón, vemos que a música tradicional tamén percorre outros ámbitos, digamos, de forma paralela ao que son as festas. En actos litúrxicos, moitas veces relacionados cas festas, as festas das vilas ou dos lugares ou das aldeas,
O típico é facer o pasarrúas da festa, tocar antes da misa, tocar despois da misa, e durante a misa, no momento do alzamento, aí tamén se toca. Se toca, por norma xeral, un himno ou unha marcha, pero normalmente nos, por norma xeral, tocamos o himno do antigo Reino de Galicia. Despois hai melodías de lamento, por exemplo, nos funerais de determinadas persoas tamén se toca música tradicional. Eu recordo, por exemplo, o funeral do fantástico gaiteiro Xosé Romero dos Rosais de Ribeira, que no seu funeral había un montón de gaiteiros tocando como despedida. É dicir, que vemos que hai momentos distintos que discurren de forma paralela á festa no que se utiliza a música tradicional. E dinos, ti pensas que a gaita corre risco de perderse ou as novas xeracións están a mantela viva? Eu creo, polo que vexo, creo non, estou convencido que non ten risco de perderse, todo o contrario, porque cada vez hai máis xente nova que está aprendendo a tocar instrumentos tradicionais, non só a gaita, nin os instrumentos de percusión que temos aquí no escenario, como o bombo e o tambor, sino a pandeireta tamén. É dicir, que en todas as vilas, en todos os concellos, hai escolas de música tradicional. A nivel máis personal, cando tocas, que sentes? É algo que se pode explicar ou habería que escoitalo? A ver, o sentimento é algo bastante complexo de explicar. Eu, por exemplo, cando, aínda que pareza que non ten nada que ver, sí que ten que ver. Eu, por exemplo, cando estou esquiando, é dicir, deslizándome suavemente, non vayades a pensar que é unha cousa de tolos, o que sinto é simplemente e nada máis o son da neve nas polas das árbores, ese son da neve cruxindo, para min nese momento non existe nada máis. No momento no que estou tocando, é como se estivera nunha burbulla. Tes que estar atento ao que ti estás a facer nese momento, tes que estar atento ao que fan os teus compañeiros que están contigo no escenario, tes que saber modificar calqueira cousa que suceda nun determinado momento para axustar a que todo sone perfectamente, e iso require moitísima concentración. É dicir, é unha especie de burbulla na que o demais do que está sonando nese momento non existe. Bueno, vexo que ves moi ben acompañado, así que, nada, encantaríame preguntarte tamén, adoitáis tocar xuntos ou tamén pola vosa conta? A ver, nos tocamos xuntos, formamos parte do grupo Os Fervellos do Pío, que está serigrafiado no bombo. Hoxe, como é un día laborable, estamos en formato tradicional, formato cuarteto, formado por 4 persoas, bombo, tambor e dúo de gaitas, 2 gaitas. Nós neste grupo somos 6. Están traballando, falta unha gaita a máis e un acordeón, que hoxe non poden estar aquí precisamente polo que acabo de comentar, porque están traballando, claro. Hai algo que consideres que a gaita che aportase a nivel máis persoal, como algunha habilidade ou algo así? Cando empecé a tocar a gaita, cando empecé xa a facer actuacións, unha das cousas que me aportou a gaita é saber estar no escenario. Para subirse a un escenario hai que saber estar, saber controlar as emocións. E iso a min axudoume bastante, por exemplo, na miña vida profesional. Concretamente, pois nas oposicións, cando tes que presentar un tema, é como se estiveras nun escenario. Entón, tes que controlar
todo o que está a acontecer nese momento. É dicir, tes que saber o que estás dicindo, o que estás explicando e controlar as túas propias emocións. E despois hai outra parte moi importante que é tratar con persoas que son alleas ao teu ámbito diario. E para min eso é super importante, porque é un aprendizaxe constante co resto dos compañeiros, porque eu non só formo parte deste grupo, senón que estou noutras agrupacións, igual que dous compañeiros que están aquí, que despois os presento, e iso é super enriquecedor, coñecer a persoas que non son do teu ámbito nin do teu entorno. Apréndese moitísimo, son leccións de vida. Bueno, hai cousas que non se poden entender cos palabras. Así que solamente se pode entender escoitando. Así que, se che parece, gustaríanos pedirche se nos podeis regalar unha pequena peza musical. Sí, pois mirade, agora imos interpretar unha peza que se chama Pasodoble de Suso Bamonde, coñecido popularmente como Pasodoble de Bamonde, e dada a importancia deste acto, nos o que fixemos foi montar a peza especialmente para hoxe. Isto quere dicir que é unha peza que non está no noso repertorio, e montámola especialmente para tocala hoxe aquí con todos vos. Moitísimas gracias de parte do grupo Os Fervellos do Pío por convidarnos e permitir participar nesta actividade con todos vos. Moitísimas gracias. Gracias a ti.
Moitas gracias, Flavio, Roberto, José e Rocío, por compartir con nós algo tan especial. Hoxe non só escoitamos música, senón que rematamos o noso programa entendendo un pouco mellor quen somos e de onde vimos. Pois isto foi só a nosa terra, de FMS Radio. Moitísimas gracias a todos e a todas por escoitarnos e grazas a Ponte nas Ondas por deixarnos vivir esta experiencia. A todos. Bueno. Sí. Sí. No hay música. Vale. Se acabó entonces. Habla desde Mateo. Recibimos agora o IES Valle Inclán cunha proposta que nace da materia de Xeografía e Historia e que mira co espírito crítico o que consumimos nas redes. Van a analizar e desmontar discursos difundidos en vídeos de TikTok e, ademais, pecharán a súa intervención cunha actuación musical en directo, na que precisan moitísimo silencio. Adiante, Valle Inclán! A radio permite tender pontes a través das ondas, así o facemos en Ponte nas Ondas, creando unha ponte entre Galicia e Portugal, da que Begoña Caamaño tamén fixo parte na súa obra e no seu traballo. Eu creo que Begoña sempre tivo moi claro que esa ponte con Portugal debía existir, reforzarse, afianzarse, etc. E fixo programas moi específicos tamén falando de Portugal na radio, pero despois coñecía moi ben toda a música de Portugal, o imaginario de toda a revolución dos carabés e todo o que iso supuxo para ela e para nós, quer decir que ela romantizou o tema da revolución dos cravos e cantaba grándola con máis paixón que ninguén, teatralizaba todo, era tremenda. Eu creo que poucas persoas coñecín que soubesen tanto de música de Portugal. Coñecía a música do Seca Afonso de Fausto, de toda a música lentexana que ela cantaba, o Rama, que linda Rama, e tantas músicas, non? E logo era reintegracionista, co cal tiña moi claro que o futuro da lingua e da nosa lingua pasaba por aí, pola abertura a Portugal e a lusofonía, non? Quer dizer que, cando digo Portugal, falo de todos os países da lusofonía. Sempre me apoiou moito nestes temas de cantos na maré e todas as cousas que eu emprendía con esta teima que eu teño cara a lusofonía e ela, é por aí, claro, é por aí, sabe? Naquela altura pasaba unha cousa estupenda e é que tanto Portugal como Galicia estaban vivindo nun estado democrático despois de ter pasado efectivamente por dictaduras oprobiosas. Entón digamos que creo que iso estableceu tamén un nexo, un lazo coa xente progresista, coa xente da cultura de Portugal, que un pouco se falaba na mesma onda. Claro, na mesma onda, efectivamente. Era un atractivo aínda maior, pero sempre tivemos en Vigo a paixón de cruzar pola ponte de Tui e de cando aínda había que levar pasaporte, era moi de familia ir a Portugal nunha fin de semana, e despois, cando xa foi máis fácil, pois iba a Portugal sempre que se podía. É dicir, Portugal foi como un desafogo cultural mesmo, non? Para a nosa xeración. Bueno, son máis bella que Begoña, pero bueno, para a xeración, para a miña, para a seguinte. E estou segura de que Begoña estaba aí, segurísima. Pero ela tiña tamén o mundo da lusofonía. Brasil interesáballe moito, pero o
a lusofonía de África creo que lle interesaba moito máis, porque estaba tamén a cuestión racial. Iso para ela era super importante. Ela sempre se focalizaba nas cousas que requerían máis atención e máis compromiso. E entón, por exemplo, eso que, digamos, o español non tiña, esa mistura cos povos, co povo angoleno, etc. Creo que ela lle atraía muitísimo. É certo, é certo. Visitou todos esos. Visitou, foi a Cabo Verde, a Angola, a Mozambique. Exacto. Pois eso tamén é lusofonía. Claro, certo. E incluso, non sei se o vedes vos tamén, na súa escrita, na súa obra, esa idea da relectura do mito tamén entronca de alguma maneira coa literatura, coa tradición literaria portuguesa que tantas veces revisita o mito, non? Non sei se o vedes vos tamén. Morgana en Esmella e Circe Pracer do Azul, ambas as dúas vincúlanse cos dous ciclos da literatura medieval galego-portuguesa, porque durante a Idade Media, incluso con mezosidade moderna, Galicia e Portugal compartían un mesmo eixo cultural. Os dous ciclos, o ciclo artúrico, no que se desenvolve todas as lendas do rei Artur, do mago Merlín, onde aparece Xenebra, Morgana, etc., que tamén recupera Cunqueiro, xa na idade contemporánea, e naquela se inspira para Morgana en Esmella. Xoana Torres, o discurso de... Perdón. Nada, perdón. Gran achega. Por unha banda o ciclo artúrico, do que temos mostras recollidas na Biblioteca da Xuda en Lisboa e tal, e logo a outra o ciclo troiano, do que tamén temos mostras da literatura medieval galego-portuguesa e que desenvolve toda a literatura homérica e que la tamén recupera. Ao final, aí hai unha referencia a unha literatura que temos en común, Galiza e Portugal, nesa enorme franxa da nosa historia onde culturalmente e identitariamente éramos un. O Bingo Somanolo é un traballo que fixemos este curso a partir dun vídeo de Ricky Edit, un influencer, youtuber, streamer, que nun dos seus vídeos se refire a unha charla feminista nunha universidade e dá datos que non sabíamos eran de todo certos. Entón, a nosa función era contrastar eses datos nas fontes oficiais, a partir duns exercicios que a profesora nos marcou. Isto conectounos co que vemos cada día nas redes sociais, comentarios impulsivos, acusacións e mensaxes que poden facer dano. Tamén fixo que nos preguntáramos se algunha vez nós mesmos repetimos cousas sen pensar demasiado. O verdadeiro desafío para nós foi diferenciar as opinións dos feitos. Vimos que algúns discursos parecen razoables, pero cando os analizas decataste de que hai racismo, medo ou manipulación detrás deles. Cando buscamos os datos reais descubrimos que moitas das cousas que se viralizan son falsas ou manipuladas. Por iso, sempre recomendamos, antes de compartir, acudir ás fontes. Se non hai fonte, sospeita. Dende Oies, Valle Inclán, non nos quedamos de brazos cruzados. Presentamos o Bingo #Somanolo, onde o alumnado de terceiro de ESO aprendeu a cantar liña contra o racismo e bingo contra os estereotipos. Hola, buenos días. O Bingo Somanolo é un proxecto educativo que tiveramos no que analizáramos un vídeo do streamer famoso Ricky Edit para identificar os persuídos que habían no seu contido. O alumnado aquí que está aquí presente tiña de traballo contrastar os datos que el dicía nos seus vídeos con fontes oficiais como INE. E de respostas fixéramos poemas, vídeos, cancións e ata un podcast. A dinámica é moi sinxela. É un cartón con 4 portafolios con 15 retos cada un. E así o alumnado tiña máis autoridade e máis autonomía a hora de facer o traballo. Con este traballo logramos cuestionarnos, buscar fontes e non ser manipulados, ademais de falar en galego. E axudounos a non ter pensamento crítico a partir de contidos que consumimos diariamente, que son as redes sociais. O traballo superou o ámbito escolar, tras facer un podcast para o Premio José Hermida, facer unha redacción para a 8ª edición dos Premios Isabel Zendán, unha interpretación artística para o Salón do Libro, utilizando
aos nosos coñecementos sobre as redes sociais, fixemos todas estas actividades para contrarrestar os discursos de odios virais. Hoxe imos interpretar un poema chamado Do Doente de Herminia Fariña. O poema fala da dor que teñen moitas nenas e moitas mulleres por perder seres queridos na guerra. Este ano este poema dedicásemos á guerra en Palestina. Espero que vos guste. Hola. Eco. Sí. No. No. Ahora sí. Ahora sí. Menina triste como un silencio, menina roiva, menina doce, menina branca como unha pomba, que tes nos ollos sempre deitudos pingas de choiva, que tes nos labios sempre amarelos para un estrano dunha flor morta. Menina tenra como un suspiro, como unha beijoa, como unha copla. Eu sei que pensas que tes tristuras, eu sei que choras. Eu sei que cando nos axuntamos nas tardes mornas, alá na ponte das sete meigas ou nos estares das sete crovas, levas no peito moi acolchadas peniñas fondas.
Eu sei do día de sol brilante, daquela hora en que finou o galais poeta e amortáxeno tuas mans de noiva, e sei dos cirios o pé da caixa, e sei das rosas que desfollache sobre o defunto, e sei dos bicos e das congoxas, e sei dos bicos e das congoxas, e sei dos bicos e das congoxas, e sei dos bicos e das congoxas. E chegamos ao peche desta mañá radiofónica co regreso do IES Luis Seoane, que porá o broche final á xornada co seu programa e actuación. E despois da súa intervención faremos unha variada actuación musical para pechar esta xornada do mellor xeito. Escoitaremos O Carro, A Rianxeira, Hai Flores e A Saia da Carolina. Un final perfecto para despedirnos con música, tradición e moita emoción. Adiante, IES Luis Seoane! O mundo na súa inmensa e maravillosa diversidade. Era como despedía nos domingos do verano 2010 Andando a Terra, Begoña Caamaño, un dos proxectos radiofónicos máis senlleiros e que tiña máis marca Begoña, non? E de Manuel María. Claro. Ese título está claramente inspirado en los artigos. Pero era o nacionalismo universalista que lo que falábamos antes, ¿no? Nos somos en canto que o mundo é. Somos e estamos, sí. Perdón. Claro. No, está ben, porque viñamos de falar agora do vínculo con Portugal, pero ese vínculo, a través tamén deste programa, espallouse a outros lugares e comentábamos antes a capacidade ou, digamos, a oportunidade que ofrecía a lusofonía e a lingua para entendérmonos con outras culturas con maior facilidade, non? Nada en Bego era fume, non? Todo do que Bego falaba era paixón e era coñecemento de verdad e era vida propia, carácter e consciencia, non? Entón, Bego é unha gran coñecedora do resto do mundo, é dicir, igual que ten curiosidade por todo o que pasa aquí, todo o que a rodea, ten moitísima curiosidade e moitísimo respeto por todo o que pasa tamén no resto do mundo, non? Empezamos, pois, o máis próximo é ese mundo lusófono, pero o resto do mundo tamén me interesa, porque temos que entender, porque eu penso de unha maneira, é dicir, tanto nos condiciona a cada un de nós o espazo cultural no que medramos, no que crecemos, non? Claro, e a aproximación que facía esas culturas non era igual desde a frivolidade ou desde... Non, claro, de ninguna maneira, claro. Era desde ir ao profundo, entender e, como sempre, partillalo xenerosamente, facer entender, axudar aos demais a entender. Tú xa participaches, fixeche parte dese... Sí, a verdade é que xa o dixen, foi unha oportunidade de coñecer mellor cada lugar e cada un deses lugares que ademais Bego coñecía en algúns casos a fondo, entón, e se non os coñecía tan a fondo era unha oportunidade tamén de facelo, non? E é certo que sempre estaba moi preocupada pola cuestión sociopolítica neses países, por facernos entender a idiosincrasia dun país e como funcionaba. Ela, eu creo que pensaba, pensamos máis xente, pero ela pensaba seguro que as fronteiras son un invento político. E creo que na lusofonía, para Begoña, como non só para ela, pero nela, na lusofonía como espazo cultural, non somente da lingua, sino como espazo cultural, era unha alternativa, a ver como digo que suene bien, a españolicidade imperante.
É dicir, evidentemente, o idioma español é o segundo idioma máis falado do mundo. O seguinte é o portugués. Ela tiña acceso ao español se quixera, pero non era o caso, pero tiña o galego e o portugués, co cal podía chegar non somente a comunicarse, sino a recibir, a entender, a interpretar, a ver o mundo desde outras situacións, non? E iso é moi atraente, moi atractivo. Fíxate o que é Brasil. Claro. O que é Brasil. En Argentina hai un colexio que se chama Santiago Apóstolo, onde dan galego, inglés e español, e para que aprenden galego os argentinos que non son de orixen galego? Para poder facer negocios con Brasil, para recibir os turistas brasileiros que veñen a Argentina e estudian galego. Claro, é dicir, recoñecer que ti es parte tamén dese mundo cultural é unha vantaxe. Ela víao como vantaxe, non digo vantaxe económica, sino como vantaxe cultural, como máis recursos, como máis capacidade. Eu, este traballo que facedes vos vai nesa dirección. Nós temos aí un espazo no que sentirmonos cómodas. Claro, un deses episodios de Andar na Terra levou unha a China, que onde vai ir Ponte nas Ondas ao remate deste ano, a raíz desa inclusión nunha nova plataforma na que está traballando a UNESCO, verdad, Irma? Pois así é, a integración de Ponte nas Ondas na UNESCO se fai uns anos, vai nos levar a finais deste ano a China para presentar ali o modelo que promove Ponte nas Ondas de inclusión da radio escolar e do traballo sobre o patrimonio inmaterial co alumnado nas escolas. Escoitando o programa de Andando a Terra sobre a China de Begoña Caamaño, parecíame tamén, non sei, como máxico o interese compartido por todo vinculado co patrimonio inmaterial que amosaba ela tamén nese episodio, porque, como dixeches ti antes, non eran programas de viaxes recomendando sitios turísticos, todo o contrario, eran unha visión a fondo sobre o lugar para intentar comprender a súa cultura, as súas tradicións, os seus rituais, falou moito de rituais vinculados con formas de ser, non? Pequenos matices que nos van convertendo en parte dunha sociedade, parte dunha comunidade. E nese programa sobre a China entrevistaba, algo que tamén me chamou moita atención, entrevistaba a unha profesora chinesa que era profesora de cultura oriental na Universidade do Miño. Entón, a conversa producíase de forma completamente fluida, sen ningún tipo de barrera lingüística, entre Begoña falando en galego e a profesora falando en portugués. Claro. Con total normalidade, non? Sen que a diferenza de lingua fora ningún impedimento e poñendo en práctica esa integración total do galego e da lusofonía. E falando da China. Falando da China e do ritual do té, e de como se facían os casamentos, e como era a música, non? Tamén moi boas achegas por a túa parte, Luxía, sobre a música máis tradicional, máis moderna, encantou, me gustou moito, e agora teño ainda máis gana de ir a China. A descubrir tamén. Pois eu podo decirvos, para os que están expostos nas ondas, que ese programa da China témolo porque familiarmente temos un vínculo especial con China. Eu teño 2 fillos adoptados en China, un deles que veu no ano 2010, cando se fixo ese programa, é o afillado de Begoña. A miña filla primeira chegou no 2005 e entón, a partir de aí, temos un vínculo familiar con China e temos un vínculo, o sea, renace tamén esa descoberta, esa necesidade de coñecer ao país, de coñecer os costumes, de coñecer, porque hai un compromiso tamén xa de integrar a China na nosa, o sea, forma parte xa da nosa estrutura familiar, non? E que entón eu creo que está feito, por eso ese en concreto eu o teño, non? Porque inmediatamente ela modeu, non? Toma, non? O sea, aquí está o meu Andando a Terra de China para ti, non? A miña sensación que me debo escutar o programa era que estaba facendo o que fai Ponte nas Ondas co alumnado, que é traballar sobre o patrimonio inmaterial co alumnado, que entreviste os avós, que falen sobre Entroido, que falen sobre as tradicións, que falen sobre as festas. Fixo, bueno, el outro nivel con China. A mí deu unha impresión de que realmente era o mesmo. Era
ese traballo, ese cuidado, esa dedicación, tratalo coa familiaridade, como que non o coñecido, falando cunha rapaza, 21 anos, que era chinesa, que vivía en España, preguntándolle pola súa familia, polos costumes, poden establecer aí de forma bastante evidente unha similitud, ao final era traballar sobre patrimonio a través da radio. E gustoume moito atopar, claro, Begoña, a súa forma de contar era inimitable. Pois así, coa música, chegamos ao final deste Andando a Terra, hoxe especial monográfico sobre China. Grazas pola compaña nesta enriquecedora viaxe dende a Radio Pública de Galicia. Para todas, para todos, unha aperta. Cultivo Gallego, Asociación Boa Vida, Bregal, Aquelarre ou Casa Grande de Xanceda, entre outros. A adega contará ademais cunha exposición polos seus 50 anos como asociación ecoloxista. Nestes stands trataránse cuestións como o consumo responsable, a etiquetaxe, as fake news climáticas, a enerxía comunitaria e a importancia da auga. É dicir, temas que teñen moito que ver coa nosa vida diaria. Co que consumimos. Co que mercamos. Co que lemos, co que compartimos e coas decisións que tomamos cada día. Pero esta feira tamén nace con un objetivo moi claro: achegar a ciencia á comunidade educativa dun xeito participativo e dinámico, fomentando a curiosidade, o pensamento crítico e a aprendizaxe práctica. A idea é que o alumnado sexa protagonista na divulgación científica, compartindo os coñecementos adquiridos na aula e desenvolvendo habilidades de comunicación, experimentación e análise. A programación inclúe tamén unha ampla variedade de charlas, nas que se abordarán cuestións como a enerxía limpa, a sustentabilidade no rural e o emprendemento sostible. E tamén haberá actividades organizadas pola Cruz Vermella. Pero a feira non será só para mirar nin para escoitar. Tamén haberá propostas para participar e aprender facendo. Por exemplo, os poderes da auga, onde o alumnado do Club de Ciencias fará experimentos sobre as propiedades da auga. Nesta actividade realizaránse probas para mostrar fenómenos derivados da súa estructura molecular, como a densidade anómala, a tensión superficial, a función termorreguladora, a capacidade como disolvente e a capilaridade. E as persoas asistentes non só poderán observar, tamén poderán experimentar directamente estes fenómenos e participar nunha xincana na que irán obtendo recompensas en cada posto.
Tamén estará o azucre xoga ao escondite, unha actividade para reflexionar sobre a cantidade de azucre que se agocha nos alimentos. A isto súmase outra proposta do alumnado de Bioloxía de terceiro da ESO, o DNI dos alimentos, centrada no etiquetado alimentario. Grazas a esta actividade, as persoas asistentes poderán comprender mellor a información das etiquetas dos alimentos de consumo habitual, identificando o número de lote, a data de consumo preferente, a data de caducidade ou a denominación do produto. Ademais, desenvolverase un xogo para descubrir as distintas denominacións coas que aparecen os glícidos ou azúcares nas etiquetas, facendo visible como moitas veces poden pasar desapercibidos ou parecer menos abundantes do que realmente son. Outra proposta será A luz faise papel, unha actividade de educación plástica e visual. E ademais, haberá xincana, eu elixo, eu aporto. A carreira sostible. E a ruta da auga. E aínda hai máis. O alumnado de Bioloxía de primeiro da ESO presentará o ecosistema do río Lere. Será unha presentación sobre a biodiversidade do río, acompañada dun mural elaborado nas materias de Bioloxía e Plástica, que presentarán un tramo do Lérez. Xunto ao mural haberá fichas identificativas das especies máis representativas, clasificadas por grupos. Tamén se dará a coñecer a presenza de especies invasoras e a importancia dos bioindicadores na variación de calidade do aire e da auga. Con todo isto, preténdese sensibilizar sobre a conservación dos ecosistemas fluviais e sobre a biodiversidade local. En conxunto, esta feira pretende concienciar a comunidade educativa sobre a importancia de adoptar hábitos sostibles E fomentar a participación activa na construción dun futuro máis respetuoso co planeta. Porque ás veces pensamos que a sostibilidade é algo afastado ou demasiado grande para nós. Pero aquí vemos que está presente en moitas cousas concretas, na auga, na alimentación, na enerxía, na información que consumimos e nos hábitos de cada día. Por iso, esta feria non é só un evento. É tamén unha oportunidade para pensar. Para aprender e para actuar. Así que xa sabedes, os días 28, 29 e 30 de abril, o IES Luís Seoane abrirá as portas á sostibilidade. 3 días para descubrir. Para participar e para implicarse. Porque o futuro non se construe só con palabras. Construíse con ideas. Con compromiso e con acción. Grazas por escoitarnos.
yo me quiero ir. Falta una. Joder. Ven, échate para aquí, ahí no. ¡Ay, que te matas! Tía, ¿está encendido? Sí. A mí, el mío no. Ah, vale, vale. Dale. Esperamos. No. ¿Qué dices? ¿Qué dices? Empieza. Apágalo, que empieza. Ah, ya. Espera un minuto.
Vale. E agora sí, chegamos ao final desta xornada de Ponte nas Ondas. Unha mañá chea de voces, historias, música e patrimonio compartido. Grazas a todos os centros participantes, ao profesorado, ao alumnado e ao público por acompañarnos e por facer posible este encontro. Grazas a todos e todas por participar. Ata a próxima. As ondas vêm da ribeira, as ondas